Ben, pois bo día a todos. Imos dar comezo ao pleno extraordinario do 24 de marzo ás 10:30, que é agora, evidentemente. O primeiro punto da orde do día era a moción sobre política de vivenda. Se lle parece, pois expoña vostede, señor Varela, a moción. Gracias. De acordo, moitas grazas. Bo día a todas e todos. Temos esta primeira moción para unha política de vivenda real en Cabanas que paso a ler. Exposición de motivos. A crise da vivenda no noso Concello é unha realidade innegable. A consulta en calquera inmobiliaria ou portal especializado en Internet amosa que non existe prácticamente vivenda en alugueiro a prezos asequibles no noso Concello. O mercado está totalmente enfocado por aluguer vacacional, co cal hai moita oferta só de setembro a xuño e a prezos exorbitados. O resultado é ben coñecido. A poboación, e particularmente a nosa mocidade, ve como os seus proxectos de vida en Cabanas son imposibles e debe renunciar a emanciparse ou optar por vivendas noutros lugares. Dada esta situación, non podemos cualificar o recente anuncio da Xunta de Galiza sobre a convocatoria de axudas ao alugueiro, o procedemento VI 482E, subvencións do programa Bono Alugueiro Mocidade, de outro xeito que de burla e de medida absolutamente propagandística no tocante a Cabanas. Nesta convocatoria, imponse un límite de precio ao alugueiro para poder acceder a estas axudas. No noso municipio, esa cifra é de 400 euros mensuais, o cal amosa un profundo descoñecemento da situación do mercado da vivenda no noso concello, xa que en Cabanas non existen alugueiros dispoñibles nese rango de prezo. A situación agrávase polo feito de que as vivendas de uso turístico, as BUT, séguense en contar con ningún tipo de regularización en Cabanas, a pesar de que en xullo de 2024 aprobouse por unanimidade unha moción impulsada polo BNG con este obxectivo. O Goberno municipal aínda non adoptou ninguna medida para regular estas vivendas, amosando a súa falta de vontade política para axudar na búsqueda de solucións a estes problemas. Por todo anteriormente exposto, desde o Grupo Municipal do BNG propomos ao Pleno do Concello de Cabanas a adopción dos seguintes acordos. O primeiro, instar ao Goberno Municipal a reclamar da Xunta de Galiza a modificación da convocatoria VI 482E, subvencións do programa Bono Alugueiro Mocidade, modificando o límite de prezo de forma que se adapte á realidade do mercado de alugueiro en Cabanas e permita que a veciñanza poida beneficiarse dela. Segundo, impulsar con cargo ao orzamento municipal un suplemento de axuda para o alugueiro destinado á mocidade de familias con dificultades para acceder a unha vivenda en condicións dignas. Terceiro, instar ao Goberno municipal a poñer en marcha de inmediato os acordos aprobados en xullo de 2024 para regular as vivendas de uso turístico, as BUT, con medidas efectivas que garantan o acceso á vivenda permanente. 4. Desenvolver unha campaña municipal para informar e incentivar a veciñanza para inscribirse no rexistro de demandantes de vivenda para garantir que as necesidades reais do Concello sexan tidas en conta na planificación de futuras políticas de vivenda. E quinto, dar traslado destes acordos á Xunta de Galiza, a FEGAM e aos grupos parlamentarios do Parlamento de Galiza. Moitas grazas. Ben, moitas grazas. Rolda, por tanto, de intervencións dos grupos municipais. Señor Peal, por favor. Moitas gracias, bon día a todos e a todas. Ben é sabido que o problema da vivenda é transversal en todo o territorio, e en Cabanas pois, non pode deixar de ser o mesmo. A vida conta de que, digamos que como experiencia personal, eu padecín este problema alá no ano 1995, xa choveu dende aquela, non? En onde, cando vim para aquí a traballar, pois decidín a alugar un piso e o propietario, pois, ao dicirlle que era para todo o ano, díxome que non, que ganaba máis cartos nos 3 meses de verano que non alquilando un alquiler a longo plazo. O cual quere dicir con isto que o problema de vivenda é un problema de mercado, por decirlo de alguma maneira, e é de que é unha propiedade privada, o cual significa que ese poseidor desa vivenda pois, dispón dela como mellor poida facer. A vida conta Cabanas, pola súa situación xeográfica e polo seu ámbito social, pois desde sempre é un punto de referencia turística para xente de fora, non? De feito, a nosa poboación aumenta sustancialmente nos meses de verano, o que todo iso acarrea. É certo un dos puntos que propón o compañeiro do BNG de que se pideu en xaneiro unha regulación, primeramente unha
unha estadística das vivendas que estaban para uso turístico e poder regularlas de alguna maneira. Bueno, isto o único que nos vai a dar lugar é a ver a situación real de Cabanas, podemos intuíla, pero ver cal é a súa situación real e, bueno, cando menos que eso aflore, porque a base de datos, digamos que oficiais, pero podemos decir que oficiosamente un alto porcentaxe dos alquileres está no que vulgarmente se dice en B, en negro, ¿no? Pero, bueno, por lo menos que afloren esas vendas de uso turístico e que paguen os seus impostos correspondentes. Ao que quero chegar é que para poder regular ben o prezo do aluguer en Cabanas e en calquer outro concello, o que necesitamos é un parque público de vivendas. Parque público digamos que de xestión pública e que eses alugueres se marquen tasadamente e que poidan acceder a eles as persoas necesitadas. O cual significa que en Cabanas o que necesitamos é para ter ese parque público de vivendas, necesitamos ter un plan xeral. Un plan xeral que especificamente faga referencia a ese parque público de xestión por parte do Concello. Entonces, con respecto ao punto 2 de impulsar un cargo ao orzamento municipal, un suplemento, estamos de acordo, pero, bueno, ten que haber unha predisposición por parte do grupo de goberno a tramitarse ese orzamento, o cual non o temos, e implementar esta partida na mesma. Do resto estamos de acordo en todos os puntos e nos gustaría, pues eso, incluir un sexto punto en donde facer fincapé no de aprobar un parque de vivenda municipal para por a disposición dos veciños e veciñas de Cabanas. Señor Pesadín. Días a todos e a todas. En relación a esta moción, pois nos imos apoiála, evidentemente, porque entendemos que a cuestión de vivenda en Cabanas ten a suficiente entidade como para que poidamos analizar a realidade, que se non é de todos coñecida, pois prácticamente vense pois repetindo dende a década dos 80 e anteriormente, é dicir, aquí houve unha ampla construcción de vivenda que supera claramente o número de persoas censadas. Primeiras vivendas, pois, son máis ou menos aproximadamente o 50% do que é o parque de vivenda, o que teña que é esa primeira vivenda. Outro 50% pois, tamén segunda vivenda. Isto segundo os datos oficiais que podemos ver no que é os datos do IGE, que é o Instituto Galego de Estadística, e que simplemente pois, cun vistazo temos 2.396 vivendas en Cabanas. Estes son datos oficiais. Vivendas familiares, en principio, son 2.395 e hai unha con outros usos. Vivendas principais son 1.244 e vivendas non principais 1.151. Temos o parque de vivenda dividido o 50% en vivenda con outros usos ou segundas vivendas e o que son outro 50% aproximadamente vivendas principais onde temos habitantes. Esa é a situación de Cabanas. Pareceránlles moitas, poucas, evidentemente para o Concello isto en canto a ingresos xa é bastante, porque duplicando o número de vivendas a través do IBI, o Concello de Cabanas ten beneficios importantes. Non somos un concello de 3.000 habitantes ao uso, temos pois maiores ingresos que outros concellos de 3.000 habitantes que están nunha situación con ingresos moi inferiores aos nosos. Que pasa con todas estas vivendas? Evidentemente hai que darlles servizos.
E cando se lles dá para iso, hai unhas normas subsidiarias que hai que cumprir, que está establecido que zonas do Concello teñen que ter eses servizos e cales non. Vivendas secundarias, pois son 882, vivendas baleiras 269 e vivendas colectivas unha. Estes son os datos que temos no Instituto Galego de Estatística. Imos ver que pasa con estas vivendas baleiras, que son 269, pero moi probablemente esteñan dedicadas a usos turísticos. A nos, o que é a moción parecenos ben, o de establecer un parque de vivendas parecenos ben, pero dotar económicamente isto dentro do Concello, económicamente, no sentido de recursos económicos e recursos de persoal para xestionar este tipo de actuacións, só está ao alcance de concellos de máis de 50.000 habitantes, evidentemente, que non hai persoal que é suficiente como para afrontar esa xestión. Xa nos custa ter un pai, xa nos custa ter servicio de axuda a domicilio, xa nos custa sacar adiante as licencias urbanísticas, xa nos custa especialmente sacar adiante un plan xeral de que sempre se fala aquí, pero a parte de falar e de andar botándose culpas, aquí ninguén dá unha solución, levan non sei cantos anos con el, e seguiremos deixando o plan xeral como un desideratum que se solucionen todos os problemas de Cabanas nese plan xeral que nunca dá chegado. É unha situación un pouco especial, non? Do noso punto de vista, o que sí que motiva o noso apoio á moción é a necesidade desa vivenda para a xuventude que tivo que emigrar para desplazarse a concellos veciños como Narón, con vivenda moito máis asequible, para Fene, con vivenda máis asequible, ou mesmo Pontedeume, que tamén, inda que con unha vivenda menos asequible, sí que tivo actuacións de vivenda colectiva, vivenda en vertical, non? Que sí que abarataron un pouco o prezo da vivenda e sí que levou a persoas, veciños e veciñas de Cabanas a hipotecarse e mercar na parte de Pontedeume. Pois os servizos que hai ali, evidentemente. Pero maioritariamente a poboación de Cabanas foi ou ben para Narón ou ben para Fene, moi maioritariamente. Últimamente tamén estamos perdendo poboación ou potencial poboación cara ao municipio de Ares, que tamén está tendo unha corrente importante de xente que se desvía para ali. E aquí un pouco, por falta de servizos e por outras cousas, a xente non acaba de sentarse. Ese é o problema. E os servizos non nos trae un plan xeral, nin cousas polo estilo, senón que trae actuacións municipais de outra índole. Pola nosa parte, nada máis. Xa está bastante claro. Moitas grazas, señor Pérez Sardiña. Miren, pola parte do Grupo Municipal do Partido Popular, coincidimos, eu penso, na meirande parte, ou por poñerlle un porcentaje no 80%. É dicir, efectivamente, en Cabanas sí hai unha situación moi particular con respecto á vivenda, ben influído por distintos factores. Por exemplo, hai un gran número de vivendas illadas fronte a edificacións de tipo vertical. Evidentemente, a hora dunha emancipación ou dunha renta media, non é o mesmo irse a un tipo de vivenda que a outro. Logo, o lugar, por distintos factores, está bastante valorado pola xente, pola situación, xeografía, conexións e demais, unido, evidentemente, á limitada oferta que temos de vivendas, os prezos, evidentemente, suben. Coincido tamén na parte do plan xeral e da necesidade, evidentemente, do estudo que finalmente está encargado e pendente que nos lo presenten para coñecer unha fotografía real da vivenda no Concello de Cabanas. Con respecto aos acordos, o primeiro punto eu estou completamente a favor. Ademais, o manifestamos incluso sen paños quentes. É dicir,
o aumento destes 400 euros da subvención do bono alugueiro para un maior incremento de renta é bo, é beneficioso tamén para nós, co cal nós estamos completamente de acordo nese punto, estamos completamente de acordo en solicitalo. No punto 2, xa non tanto entre comillas. A vivenda é unha competencia autonómica. E facer con cargo ao orzamento municipal un suplemento de axuda entra nunha posible duplicidade de competencias e, polo tanto, iso ten que levar un expediente administrativo ben regrado, onde se propoña que imos subvencionar, de que forma, como, e evidentemente iso ten unha tramitación que non é de hoxe para mañá. Eu son máis propenso, evidentemente, a instarlle a Xunta de Galicia a que aumente o bono alugueiro antes que ter que suplementar nosotros cos nosos cartos unha competencia que, polo menos neste tipo de bono, non está dentro do ámbito municipal. No punto 3, xa está o estudo encargado e pendente non lo presenten, evidentemente. Cando non lo presenten, pois poderemos logo tomar as accións pertinentes na orde ou na dirección que corresponda. Mentres tanto, pois esperemos a ver que resultados acadan. Coincido tamén pois co señor Real no que a vista gorda, pois máis ou menos un xa pode ir vendo como está a situación da vivenda. En calquera caso, o estudo o traerá por escrito con maior detalle, pero, en fin, sí que poderase ver. E no punto 4, desenvolver unha campaña municipal para informar e incentivar a veciñanza a inscribirse no rexistro de mandantes de vivenda, tamén estamos pois completamente de acordo e creemos que é unha medida positiva. O quinto, máis do mesmo, trasladar evidentemente este acordo á Xunta, a FEGAM e os grupos parlamentarios tamén nos parece ben, evidentemente para que teñan constancia dos acordos que hai aquí. Con respecto ao sexto, pois tamén, pero creo que evidentemente o primeiro é, lóxicamente, pois rematar ou finalizar o plan de urbanismo, que será o que permita desenvolver o parque de vivenda municipal. É complicado chegar a ter un parque de vivenda municipal se antes non temos un plan de urbanismo que ordene un pouco este tipo de cuestións. Por todo iso tamén chámame un pouco a atención, porque se ven, pois coincidimos na grande parte da moción, esta situación que vive Cabanas hoxe en día tampouco é nova. A situación de Cabanas leva sendo moitos anos. Tanto a situación xeográfica, tanto o tipo de vivenda illada, a non a proliferación tanto de vivenda en edificación en vertical, a necesidade quizás do plan de urbanismo. En este sentido, pois, eu, a parte de aprobar isto, sí que pois botaría un pouco de menos que naquel momento o que fora o concelleiro de urbanismo, que levaba ali o urbanismo dende o BNG, pois non tivese xa dado comezo a algunha destas iniciativas fose agora o momento no cal pois, nos acordamos da vivenda. Eu encantado de poñerlle solución e de tentar arranxar isto canto antes. Pero é que a maioría dos problemas que hai aquí veñen de lonxe, por así decirlo. Xa o señor Feal falaba de que na súa época, no ano 95, pois xa tiña estes problemas. É dicir, estes problemas non son novos. Xa levamos moito tempo aquí. Eu, precisamente, pois unha das cuestións que traerá máis ofertas de vivenda, permitiránnos crecer, ter máis habitantes e desenvolver máis políticas, vai ser o plan de urbanismo. En ese sentido, pois tivemos un concelleiro de urbanismo, pero o plan de urbanismo tampouco se moveu nese tempo. Mais alá deste apunte, desta aclaración, insisto, nós estamos de acordo na meirande parte da moción. O único que non acabamos de ver, e polo cal solicitaríamos a súa retirada, sería o punto 2, que sería pois impulsar con cargo ao orzamento municipal un suplemento de axuda. Eu tentaría primeiro solicitarlle máis recursos á Xunta de Galicia, como ben se fai no punto 1, e pelear primeiro por a súa consecución. En caso de non facerse, veríamos outros escenarios, pero non partiría xa de tentar facelo con recursos propios cando principalmente
este tipo de axudas pois, é unha competencia autonómica. Segunda quenda de intervención, por seguir o orden, seguimos Varela e despois o señor Delfín. Adiante, señor Varela. Ben, moitas grazas. Xa sabemos que aquí molesta, non, que digamos, sobre todo o alcalde, non, cando ten que escoller entre defender os intereses de Cabanas ou defender ao Partido Popular, sempre escolle defender ao seu partido. Pero non é o que digamos nós, é que aquí estamos vendo que os feitos falan por sí sós. E hoxe temos aquí outro exemplo que o demostra. Saben vostedes cando solicitou o BNG xunto co portavoz de Somos este pleno extraordinario urxente? O pasado 3 de marzo. E saben por que pedimos ese pleno urxente sen esperar a presentar esta proposta no pleno ordinario que teremos pasado mañá? Porque precisamente era un tema urxente. Urxía pedirlle á Xunta que modificase a orde do alugueiro para a mocidade coa que agora di vostede que está de acordo, cuxo prazo de solicitude dun mes remata este mesmo venres, o 28 de marzo. Pedimos urxencia porque era necesario actuar de inmediato. E que recibimos de vostede, do alcalde? Que recibimos? Non nós, o BNG. Que recibimos as veciñas e veciños de Cabanas do señor Couce? Pois un boicot. Un boicot dun alcalde indigno do cargo que ostenta, que fixo todo o posible para atrasar a celebración deste pleno. Non por casualidade, non por problemas da axenda, non por motivos técnicos, atrasouno deliberadamente levando ao límite legal que lle permiten porque non quere que este debate teña nin impacto nin consecuencias reais na política do noso Concello. E por que non quere? Pois porque defender os intereses da veciñanza de Cabanas neste tema, esas veciñas e veciños de Cabanas que non poden acceder a unhas axudas do alugueiro que non teñen en conta a realidade do noso Concello, nin do mercado inmobiliario do noso Concello, significa exixirlle á Xunta do Partido Popular que rectifique. E vostede, señor Couce, nunca lle di á Xunta o que non quere escoitar. Pero imos falar desta famosa axuda ao alugueiro, anunciada, como non, como todas as axudas, como todo o que fai o Partido Popular, con esa pomposidade, non? Imos dedicar 13 millóns de euros para axudar a mocidade a acceder a unha vivenda, 250 euros ao mes. Queda moi ben como titular nesa televisión de Galiza que teñen secuestrada, pero a realidade é bastante diferente. Como xa dixemos na exposición de motivos, a letra pequena desas axudas establece que só se poden conceder alugueiros por baixo os 400 euros en Cabanas. E aquí pregunto, onde están eses pisos e esas casas de 400 euros en Cabanas? Sábeno vostedes? Sábeno vostedes, concelleiros e concelleira do Partido Popular? Supoño que non, tendo en conta, ademais, que case a metade do goberno vive fora do Concello. Pero fagan o esforzo. Vayan agora a mirar en calquera portal inmobiliario, vayan a calquera axencia da contorna, busquen, porque non hai ningunha. Nada. E o que sí que atoparán son alugueiros de 600, de 800 euros, unha coletilla, non? De só ata xuño, non sei xa que se acomoden os inquilinos e queiran pasar o verán. 1.000, 2.000 euros ao mes. E por que ocorre isto? Pois porque o mercado da vivenda en Cabanas está completamente descontrolado e orientado á especulación. Porque temos máis vivendas de uso turístico que vivendas disponibles para vivir todo o ano. E porque o goberno local non fai absolutamente nada para reverter e regular esta situación. E non poden dicir aquí que non o sabían, porque hai 8 meses que aprobamos neste pleno unha iniciativa para regularizar ese mercado da vivenda, empezando pola elaboración dun informe técnico que nos permite poñer en marcha medidas concretas. E que fixeron nestes 8 meses? Absolutamente nada. O único que fixeron foi, como sempre, mirar para outro lado, porque a vostedes non lles preocupa que a veciñanza de Cabanas sexa expulsada do seu propio concello, e se non lles preocupa a veciñanza, eu pregúntolles, que fan vostedes aquí? Que fan vostedes ocupando este concello? O problema da vivenda de Cabanas é un problema urxente e non pode agardar outros 8 meses por un goberno que non move ficha. A veciñanza necesita solucións e as necesita agora. Respondendo tamén ao portavoz do PSOE,
que estamos de acordo co Parque de Vivenda Municipal para alugueiro público, mas tamén hai que ser consciente da nosa capacidade orzamentaria e de quen ten as competencias en vivenda, en este caso que é a Xunta de Galiza. Por lo tanto, consideramos que ese punto pues, igual é mellor que se este redactado como instar a Xunta a cumprir as súas competencias e facer posible xerar un parque de vivenda municipal para alugueiro público. En fin, oindo a vostede aquí hoxe, parece que estuviéramos falando aquí da vivenda como se fose un problema teórico, non? Como se fose un debate sobre principios, sobre modelos, sobre plans xerais. Pero isto non vai de teorías, isto vai de realidades concretas e de vidas reais. Porque igual vostede non o sabe, pero en Cabanas hai xente que está sendo expulsada das súas vivendas, persoas que teñen nomes e apelidos, que teñen historias detrás, familias con nenos pequenos no noso colexio, aos que lle están ofrecendo unha suba de 200 euros ao mes no seu alugueiro ou a non renovación porque compensa mellor alugar en tempada. Hai mozas e mozos, máis novos que a min, seguramente máis preto da súa idade, que se criaron aquí, que foron ao colexio de San Martiño, que hoxe en día pues, conseguiron o seu primeiro traballo, o seu primeiro salario, queren emanciparse das súas casas e non poden facelo porque o alugueiro no noso concello custa máis do que lles pagan. E traballadoras que, a pesar de ter unha boa estabilidade económica, durante 2 ou 3 meses ao ano son expulsados do lugar no que viven, da casa na que viven, porque esos 3 meses ten que estar a casa libre para que os seus caseiros podan alugar por días. E mentres todo isto está ocorrendo no noso concello, vostede adía este debate case un mes. Case un mes. Non sei moi ben asesorado por quen. E vostede bota 8 meses para contratar un estudo que agora dixo aquí que contrataron, pero que non dixo toda a verdade. Cando contrataron este estudo? Despois de que convocaron este pleno. Despois de que se acordaron de que, como volvíamos a traer o tema da vivenda, había un acordo plenario de xullo do ano pasado que estaba aínda sen cumplir. E mire que lle preguntamos en varios plenos por este tema. Mire vostede a esa Cámara e dígalle a cara desas familias que están sendo expulsadas das súas casas, a xente que non pode alugar aquí, dígalle que fixo estes 8 meses. E que vai facer nos outros meses que deron nos 8 meses que deron de plazo para que esa empresa adjudicataria do contrato, dese estudo, faga o estudo. Ano medio despois de que se aproba aquí un acordo plenario. Señores e señora do Partido Popular, hoxe teñen aquí dúas opcións. Ou dan un paso adiante e comezan a traballar para solucionar un problema que afecta a veciñanza de Cabanas, ou séguense mirando ao espello e agardando que o seu partido les dicte o que teñen que facer. E xa por último, para rematar, en relación a proposta que fan de eliminar o punto 2, impulsar con cargo ao orzamento municipal un suplemento de axuda para alugueiro destinado a mocidade de familias con dificultades para acceder a unha vivenda en condicións dignas, penso que non hai ningún problema en que continúe ese punto. Non temos orzamento municipal. Están no momento de facelo. Metan unha partida para iso. Hai outras cuestións que tampouco son competencia municipal e que o Concello asume. Dependencia. Competencia da Xunta. Aquí non din nada. O propio Servicio de Atención á Infancia, o PAI. Todo iso podémoslo pagar. Axudar a que as veciñas podan facer vida, non? Pois penso que xa que non temos orzamento aprobado, pois é o momento para que incluan unha partida para ese punto. Moitas grazas. Señor Feal. Moitas gracias. Con respecto a vivenzas particulares dramáticas como acaba de expoñer o concelleiro de Benegán, pues, bueno, é dramático, si é certo que a xente a desplazan da súa vivenda habitual por estes movimentos espurios, todo o noso reproche con respecto a eso. Pero iso non obvia de que hai que buscar unha solución. A solución está clara que non é a corto plazo, é unha solución a longo plazo. A corto plazo podemos ter as axudas ao aluguer da Xunta, as posibles axudas a través dun orzamento no Concello de Cabanas, como se dá axudas a outras cuestións, tipo PAI, tipo libros escolares e outras historias, que se poden implementar. Eu penso que non habría esa duplicidade de competencias a que se fai referencia por parte da alcaldía, pero quero volver a facer fincapié no tema de que a longo plazo
a solución está en un plan xeral. Expoñía o compañeiro de Somos de que hai outros concellos que nos levan a veciñanza. Neda, Ares, Fene e demais, pero hai que verse que Neda ten un parque de vivendas amplio, o cual dá lugar a que hai unha posibilidade de aluguer. Ares está visto que houve unha expansión grandísima en construción no seu momento con unha vista turística ou como fora, ou especulativa, non o sei, pero hai unha cantidad de vivendas abandonadas que agora eses promotores dicen, pues, a mí non me renta ter unha vivenda baleira e a quero poñer á venta. E están saindo pisos económicamente bastante asequibles. Aparte de que, como eles xa teñen un plan xeral desenrolado, teñen servicios que permiten que esa veciñanza mire para eses concellos e non mire para nós. Entonces, volvemos a decir que, sí, se dice que o plan xeral se fala así en unha entelequia de que nos vai axudar a arreglar todo, pero que realmente nos vai axudar a arreglar todo. Que é o que temos que facer? Poñernos a traballar. Está clarísimo que o PSOE ten unhas condicións, unhas perspectivas de un plan xeral. O PP ten outra, Somos ten outra e o Benegan ten outra. Que é o que temos que facer? Buscar un mínimo común denominador. Punto, e se acabou. É dicir, vamos a dar voltas de que, sí, que o plan xeral posiblemente veña xa desde tempos pretéritos, é dicir, de cando Modesta Anca, de cando Germán Castrillón, de cando Carlos Ladra e ora de cando vostede. E estamos con un plan xeral que, por qué? Porque nunca buscamos un mínimo común denominador. Parece que estamos tirándonos as pedras ao oso. Entón, sentémonos, vexamos que o plan xeral é un punto de desenrolo do noso concello e temos que poñernos. E temos que tratar, porque así o expuxen cando era concelleiro, temos que tratar de buscar que todo o concello sea un igual. Non podemos determinar que hai unhas partes do concello máis melloradas que outras no tema do plan xeral. Esa é a miña perspectiva. E o poño aquí de manifesto porque, bueno, parece que é acaído o tema. Temos que desenrolar un plan xeral de ordenación urbana municipal con mínimo común denominador, e para iso temos que sentarnos, que é o que quere o Benega, o que quere o PSOE, o que quere o PP, ou Somos Cabanas, o resto da veciñanza en participación ciudadana, e a partir de aí desenrolar un plan xeral. Eu me poño no seu momento, cando era o plan xeral, e vou rematando, cando se expuxo que se iba a fazer un plan xeral, eu fui a ser reunións veciñais. Eu entendía que naquel momento o alcalde, Germán Castrillón, iba a expoñer as súas liñas xerais do que ele pensaba que debía ser un plan xeral para Cabanas. A miña decepción foi que esas reunións veciñais foi un primeiro curso de temática de plan xeral da carreira de arquitectura. Un plan xeral ten que constar de zonas rurais, zonas urbanas, zonas... Bueno, estamos de acordo, pero unha pregunta. Cabanas só ten un parque industrial, Vilar do Colo. É unha pregunta, que é un punto de inicio de discusión que nos pode levar a outras cousas. Cabanas podía necesitar outro parque industrial en outra ubicación, compartido con outro concello, nomeadamente, por exemplo, Capela. No, sí. ¿Dónde? ¿Cómo? Necesitaría máis parques verdes, necesitaría unha zona urbana máis desarrollada na zona de Soaserra en vez de na zona de aquí de Cardeita ou en Reguela. Sí, non, por qué? Pros e contras. Poñemos todos encima dunha mesa e empezamos a desarrollar o plan xeral. Volvo a dicir, o plan xeral é o punto de toque do desarrollo do concello, e se non somos capaces de poñernos de acordo, estaríamos tirando pedras uns aos outros e pasarán os anos, nomeadamente no ano 1995, que padecino eu, e seguiremos outros 25 anos hasta que o meu fillo, ou a miña filla, teña edade de xubilarse, estaremos con plan xeral sin desarrollar en Cabanas, e, mentres tanto, o parque que hai é privado e se move de forma privada. Moitas gracias, señor Presardiño. Ben, seguindo intentando falar sobre a vivenda, temos que decir que o número de vivendas baleiras
se incrementou un 2% dende o ano 2001 ata o ano 2011, que é do que temos datos. Faltan os datos actualizados e por iso entendemos que é necesario e insistimos en buscar a realidade actual, que pode ser bastante máis dramática, porque o que o proceso de turistificación de Cabanas incrementouse nos últimos anos, agravouse, as súas consecuencias estamos las vendo con moitas actuacións que están levando a cabo, xa non só a nivel de vivendas, senón noutros aspectos. E claro, isto o que indica é que a xente non queda a vivir aquí por varias circunstancias. O prezo pode ser unha delas, pero tamén os servizos é outra. É dicir, non se chegou a atraer poboación porque os servizos deste concello, pois non, a pesar da súa boa situación dentro do Eixo Coruña-Ferrol e as súas infraestructuras, porque somos o único concello con fora das grandes cidades que ten dous accesos da autopista. Un acceso en Vilar do Colo, en Laraxe, que inclúe o polígono industrial, e un acceso para o propio Cabanas, que temos aquí pois, na zona de Samaló e as Salinas. Non? E claro, con esas circunstancias, o noso concello debería de ser pois, inteiro en canto a atraer a poboación, e pola contra, a poboación vaise para sitios máis baratos, como xa apuntei, como son Narón, Fene ou, últimamente, Ares, que ten tamén cantidade de vivenda. E que se están comprando incluso ali segundas vivendas con máis facilidade que do que se fai en Cabanas. En Cabanas, pois, nos últimos anos non se levou a cabo, estiven agora revisando os datos de construcción, e realmente eses datos son desalentadores. O último ano de construcción de vivendas importante foi no ano 2009 con 15 vivendas. E viñase dunha década en que se construíron aproximadamente pois, sobre 70, 80 vivendas e que se pechou con este ano. A partir dese ano caeu todo en picado. A partir dese ano iniciaron os trámites para a elaboración dun pexón, ou con anterioridade tamén, intentárono, e o que hai pois, é caída generalizada. Por que? Pois vou explicar moi sinxelamente. Porque, a pesar de que Cabanas ten unha normativa urbanística que cumprir, non a cumpre. E así de sinxelo. E non, espera o plan, esperan o plan, e o plan nunca chega. Ese foi o discurso que se produciu neste concello, políticamente, dende aquela. Eu non vou entrar aquí a discusións porque o fundamental é a vivenda, pero, de verdade, se somos capaces de estar acumulando bolsas de lixo, como estamos acumulando neste concello desde xa fai máis case 2 décadas, eu creo que non estamos facendo nada ben polos nosos veciños. 2 décadas acumulando bolsas de lixo, cousas mal feitas, de raíz. E siguen. E aí teñen os problemas. Agora, cada un é dono dos seus proxectos e dos proxectos que quixo asumir. Plan participativo, todo o que quixeran, é dicir, foi un plan participativo, tivo 800 e pico delegacións, 845 delegacións exactamente, e aquí ainda siguen ca bolsa do lixo, acumulando. E siguen batallando a ver como consiguen sacar iso para adiante, cando, en canto a vivenda social, ese plan non fala nada. En canto a servizos públicos municipais básicos como sanidade, educación, tampouco nese plan non se fala nada. É un plan estilo Marbella, a ver se nos entendemos dunha vez. Porque parece ser que algúns ainda seguen pensando que ese plan é a panacea, cando o único que serve é para incrementar o nivel especulativo neste concello. E aparte con cousas bastante gordas. Gordas que non gardaron nin as formas a hora de facelas. Que non teñen nada que ver con facer vivenda asequible, ao contrario. Espazos libres que hai na zona da praia, espazos libres que hai entre a vía do tren e a nacional, outros espazos, hai moitas cousas aí que de verdade darían vergoña allea, incluso defendelas públicamente. Agora, aquí, por suposto, sempre hai quen sexa capaz de coller os lixo e acumulalo e xuntalo e decir que nos, ademais, e virnos decir aquí que o lixo é bonito. Que o que pasa. Sinceramente,
para nós necesaria actuacións ou son necesarias actuacións. Xa propuxemos actuacións neste pleno moito máis expeditivas, moito máis concretas, como compra de terreos, que nunca se nos fixo caso. Aquí presentáronse 4 veces mocións para comprar terreos que se podían ter distintas utilidades. Nós pois, puxemos unha, pero podíamos estar equivocados e aceptaríamos outra calquera mellor, así xe lo digo. Pero porque vostedes teñen toda a posesión da verdade absoluta, só 3 partidos políticos parece ser que están aquí autorizados para falar do plan xeral. Pois miren, nosotros aquí viñemos e propuxemos claramente a compra de terreos, eses terreos poderonse xestionar para facer vivenda social directamente. Preferiuse entregarlle eses terreos a promotoras, a inmobiliarias. E xa non só iso, xa non estamos contentos con iso, porque falaba vostede antes de gastos impropios. Pois mire, voulle dicir máis. Gasto impropio é acondicionar un aparcamento porque non entra dentro das competencias municipais. Iso é o que pasa. Pedinlle informes non os ten, como vos vai ter? Pero claro, para unha moción de BNG hai que pedir informes, a ver se non se fai nada. Nada máis e moitas grazas, e sigan así que van moi ben. Moitas gracias, señor Pesaldeña. En fin, evidentemente, que xa non sei por onde empezar. Ese aparcadoiro é unha cesión. Ese terreo finalmente o comprou pois unha empresa. Polo que fora, non o comprou o Concello, o compra outra persoa, outro terceiro, neste caso unha empresa, está no seu dereito, non hai nada que engadir. Se logo, ademais, esa empresa pois ten a ben a súa cesión de balde ao Concello de Cabanas para poder facer ali pois un aparcadoiro, pois tampouco lle vexo problema, xa yo repetín varias veces, e tampouco é que o anterior aparcadoiro próximo pois estivera tamén moito mellor acondicionado, precisamente. E máis, este conta con iluminación pública, conta cun acceso ben delimitado, conta cunha separación con respecto aos bordes. Podería ser mellor, pero tamén poderíamos non telo. Evidentemente, pois, nese sentido, pois estamos contentos de ter ese aparcadoiro. Eu coincido plenamente co acordo de mínimos, evidentemente, pois hai que sentarse e ver o acordo de mínimos para intentar sacar adiante ese plan, pois que evidentemente non vai ser tampouco a panacea. Eu creo que ninguén dixo eso, pero sí que vai solucionar diversas cousas que agora mesmo pois están atrasadas. E con solucionar varias ou a meirande parte delas, pois xa é algo, evidentemente, nunca hai unha solución perfecta, pero sí que mellora moito a situación e en ese respecto, pois sí que hai que intentar pois facer o mínimo posible o común denominador a todos para poder sacar adiante esa cuestión. Por último, por responderlle ao señor Valela, vostede di que eu defendo o PP. No primeiro punto da moción estoulle dicindo sen paños quente que a mí esos 400 euros parecen insuficientes. A vostede lle parece que o PP me manda dicir eso? Evidentemente que non. O digo porque eu penso que 400 euros é insuficiente. Eu o manifesto aquí. Eu non lle preguntei ao PP se lle parece ben que diga isto ou que non, porque dame igual, porque realmente é o que penso. Os 400 euros, evidentemente, para o aluguer dunha vivenda hoxe en día é claramente insuficiente. O asunto da vivenda é importante, é moi importante, pero tamén consideramos que esta cuestión podería ser tratada nuns días máis ou nuns días menos nun pleno ordinario. Non requería sendo moi importante a cuestión, non requería unha urxencia máxima como para facer un pleno extraordinario a 2 semanas, unha semana, uns días, 3 semanas dun pleno ordinario. Porque esas 2 semanas, 3 semanas, uns días non ían cambiar moito. Máxime cando, xa falamos aquí, de que este problema ven de lonxe. Non é unha cuestión que estivera aparecendo nos últimos 2, 3 meses, 4, 5, no último ano, nos últimos 2 anos ou nos últimos 3 anos. Este é un problema que ven de lonxe. As solucións hanse aplicar tamén a longo prazo, non é unha cuestión que un poida desenvolver e solucionar nun ano ou 2, senón que isto vai cunha solución a longo prazo e, polo tanto,
isto podía haber sido tratado tamén nun pleno ordinario. Repito, coa máxima importancia que ten, pero non ia cambiar moito unha semana enriba ou abaixo. Polo demais, nós, aínda que non estamos de acordo co punto 2, pois estamos de acordo no restante da moción e, polo tanto, pois tamén imos votar a favor. Antes de proceder á votación da moción, temos que votar a emenda do... Unha cuestión de orde, eu non tiven dereito ao meu a miña segunda réplica. Hoxe decideu cambiar a orde de intervencións, eu non só intervín unha vez. Sí, perdoe, porque estaba con que o primeiro turno no cal explicou a moción, pois Iso era equivoquei. era a Sí. presentación. Por favor, se quere. Ben, aproveito xa le respondo isto último, comezando por isto último, sobre a urxencia ou non. A urxencia decide que solicita ese pleno e nós consideramos esa ausencia. Se non fora urxente, esperábamos este pleno, porque para celebrala a 2 días do pleno ordinario, como comprenderá, pois é o absurdo estar debatindo isto a 2 días dun ordinario. Que pasa? Cando se solicitou este pleno, estábamos no inicio da apertura dun procedimento no que as persoas podían solicitar esas axudas. E, precisamente, ese primeiro punto no que instamos ao Goberno a reclamar da Xunta a modificación da convocatoria é dunha convocatoria que está en marcha. Se vostede espera a convocar o pleno o día 24 de marzo a 4 días de que remate o mes de prazo de solicitude, vos comprenderá entre que tardan 2 meses vostedes en trasladar eses acordos ás outras entidades. Que a Xunta fai algo, ala vai a convocatoria. Se o fixeran o día 4, o día 5, o día 6 de marzo, cando solicitamos este pleno, podríase modificar esa convocatoria. Non o quixeron facer. Entón, bueno, queda moi ben agora votando a favor de que están de acordo con isto, cando saben que non vai ter aplicación práctica. Iso con respecto a ese punto. Nós tamén temos que dicir que estamos de acordo con ese análise que fixo o portavoz de Somos, desa concepción Marbellí, que xa temos tamén dito moitas veces, e tamén, bueno, nos gustaría, non agora, que xa non ten máis quendas de intervención, non, pero que os portavoz do Partido Socialista aclarase a que se refiren cando falan do PXON, porque tratan de desviar aquí os temas ao plan xeral e nos gustaría saber cal é a postura do PSOE sobre o plan xeral. Se se refiren a facer un novo plan xeral, co cal nós estamos de acordo, desenvolvendo un plan básico que é unha ferramenta urbanística moito máis sinxela e áxil, non? Que deberá estar listo ao mesmo tempo que sea a solución aos problemas de abastecemento, ou se, como se ven desprendendo das intervencións que vimos escoitando por parte do PSOE nos últimos plenos, cambiaron de idea e o que antes lles parecía mal, agora ven ese plan desenvolvido polo anterior goberno do Partido Popular. Ese PXON, por certo, no que se sustentaban tantas promesas á veciñanza, non? Que é un documento que non vale e que nunca vai ser aprobado. Poden dicirlo aquí e poden prometelo 1000 veces. E non é o que digamos nós, é que, porque nós xa públicamente rexeitamos ese modelo especulativo que impón e a arbitrariedade de moitas das súas decisións, senón principalmente porque é un documento que obxectivamente presenta unhas eivas o suficientemente importantes como para facelo inaprobable por parte da Xunta. A máis importante de todas, que non exista abastecemento de auga para a poboación. Un problema que levou a Augas de Galiza a dicirnos, literalmente, que non se poderá aprobar nin este, nin ningún outro plan xeral que non cumpra ese requisito. Entón, bueno, pues tamén quería deixalo en constancia. Grazas. Señor Feal. Sí, vamos a ver. Bueno, volvo a dicir, o plan xeral parece ser que é unha pedra que se tira duns a outros. O plan xeral creo que falamos como un ente en conxunto, non é do que está aprobado, que non hai nada aprobado, senón de algo que hai que poñer encima da mesa. Que podemos usar cousas que están do anterior en valor? Sí. Este concelleiro que no seu momento era portavoz cando se estaba tramitando o plan xeral, votou en contra. Por lo tanto, non estamos a favor. Non sei que se está aquí tergiversando. O que se está intentando poñer encima da mesa é que para arreglar un problema necesitamos unha legislación que é o Plan Xeral de Ordenación Urbana Municipal para que nos permita facer eso. E para facelo, inicialmente temos que partir dun mínimo común denominador para chegar a un máximo común denominador. Eu penso que é bastante fácil, non llevamos dar voltas a
a si estamos a favor ou non. Estamos en contra porque votamos en contra en aquela legislatura. Non, eu penso que non hai máis volta de folla con respecto a isto. ¿Eso quere dicir que temos que estar seguindo tirándonos pedras co plan xeral? Bueno, pois estaremos así, estaremos ca norma social do 86, mentras outros concellos avanzan e nós quedamos aquí obsoletos. E os mundos avanzan non de 1 más 1, en progresión. Porque o que pensábamos que iba a pasar este ano non ten nada que ver co que está pasando. E po ano que ven pensaríamos unha cousa e se vai a multiplicar a evolución de toda a vida social. Entonces, ou estamos ou non estamos. Eu creo que falo polos meus compañeros e estamos na tesitura de que o plan xeral é a perda de toque e que podemos usar o anterior como unha base de desarrollo? Pois sí, pero non é que esteamos a favor do anterior. Estamos a favor de que se ten que desarrollar un plan xeral de ordenación urbana. E con respecto a eso, pues, bueno, como o alcalde acaba de motorizar, nos gustaría saber si esa postura nosa de incluir nos acordos que dentro do plan xeral vaya especificado un parque urbano de vivenda pública, me gustaría que se incluirá en estos acordos. Quere darlle a maior a literalidade á frase para incluíla? Instar ao goberno municipal a aprobar ou promover un parque de vivenda pública municipal? Ou quere redactalo de outra maneira? O punto, digo, para... O que dixen é instar ao goberno municipal a lexislar en favor a traballar pola creación dun parque público de vivenda? Ou como quere exactamente a redacción da mesma? Vamos a ver, eu creo que a proposta é bastante sinxela e sería propoñer no estudio do plan xeral a inclusión dun parque público municipal de vivenda. Eu penso que é bastante sinxelo de levar a cabo eso. Vale. Ben, señor Varela. A mí xérame dúbidas, porque a que se refire? Porque se non hai un plan xeral aprobado, se redactamos un novo plan xeral, ou non, quer dicir, non lle vexo moito xeito a proposta de incluírlo nun plan xeral se non temos plan xeral. Vai se redactar un plan xeral novo ou a que se refiren? Home, eu polo que entendo que sería estudar a súa implantación pois no plan xeral no que se traballa, que tentarase pois, sacar adiante e levar a cabo. Señor Presardiña. Unha cuestión de orde. Eu creo que se están metendo aquí nun xardín que non saben. É dicir, o plan xeral está aprobado provisionalmente. Está aprobado provisionalmente por este pleno en outubro de 2018. É que eu non sei o que queren facer agora. Están modificando o plan xeral? Entendo que están modificando o plan xeral. Haberá que rematar a súa aprobación definitiva e logo levar a no, cabo. entonces, pero entonces non se inclúe dentro do que é a aprobación definitiva, claro. Entón, para que estamos aprobando ese punto se non ten ningún efecto? Eu entendo que pode ter efecto no futuro. No futuro. Claro, Porque non moi vai a ser. bonito. Ben, hombre, mire, por favor, estamos falando do presente. Eu xa lle lo expliquei na miña intervención, que sempre se meten a eso, creo que é incomprensible. É dicir, estánse metendo a intentar modificar por atrás. No, eso, calquera modificación é posterior á aprobación definitiva. Pero vamos a ver, se agora mesmo teñen que modificar o plan xeral, que xa lle lo mandou a Xunta, teñen modificado. Esa é a cuestión. Segundo, que van introducir máis modificacións a maiores. Esta, se introduce a maiores, ten sentido. Se non se introduce, evidentemente non ten ningún sentido. Como que se vai aprobar para despois? É que eu, de verdade, non sei, e a min o relevante en calquera caso, é unha cuestión de orde, é que tal como non temos regulamento a hora de tramitación de emendas e todas estas cousas, se o propoñente non acepta a emenda, non se pode votar, porque quere manter o seu texto. Isto non pasou por comisión, señores. Por lo tanto, ven directamente a pleno, vótase segundo o que establece o propoñente, non sobre o que nos dé a nos gana aquí.
eu creo que nunha maior participación democrática, cantas maior emendas fagamos a unha moción, máis enriquecida e participativa de ideas está por todos. Eu non lle vexo problema ningún, adiante. Para iso están as comisións informativas, señor alcalde, para facer ditames. Ben, igualmente, pois non hai máis que proceder, polo tanto, a votación do punto sexto, que eu considero que débese votar a súa inclusión ou non na moción, e se non sae adiante, pois xa votamos a moción na súa literalidade, señor Valera. Eu, por tamén unha cuestión de orde, quería que nós non estamos de acordo con esa inclusión dese punto e nos gustaría que a secretaria pues, aclarase si ten sentido que si se pode votar que se inclúa un punto maiores. Efectivamente. Sí. No, nós non estamos de acordo con ese punto. E, polo tanto, nós como proponentes desta proposta, pois, pedimos que se vote a proposta tal cual foi presentada. Ben, pois temos que, entón, que votalos sen o punto quinto, sen ningunha modificación. Procedemos, polo tanto, á votación da moción tal cual foi presentada. De acordo? Votos a favor? Por unanimidade, pois queda aprobada a moción e pasamos, polo tanto, ao punto 2 da orde do día, que era a moción sobre a execución do programa do Fondo de Transición Xusta na Galicia. Expoñe tamén o señor Valera. Adiante, por favor. Ben, moitas grazas. Esta segunda proposta é unha moción sobre a execución do programa do Fondo de Transición Xusta na Galiza. A súa exposición de motivos di o seguinte. Segundo expón a Xunta de Galiza no seu documento Fondo de Transición Xusta, situación do programa de xuño de 2023, a Comisión Europea creou o mecanismo de transición xusta como ferramenta clave para garantir que a transición cara a unha economía climáticamente neutral ocorra de maneira xusta. Este mecanismo asegúrase de que as comunidades afectadas, as autoridades locais, os interlocutores sociais e as organizacións non gubernamentais están involucradas para continuar enunciando como obxectivos do Fondo de Transición Xusta mitigar os efectos negativos da transición climática, prestando apoio aos territorios máis perxudicados e aos traballadores afectados e promover unha transición socioeconómica equilibrada. O programa foi aprobado por decisión da Comisión Europea o 20 de decembro de 2022, logo da súa elaboración polo Estado, en colaboración coas comunidades autónomas afectadas, e a súa aplicación é 2021-2027, máis cunha maior intensidade de aplicación nos primeiros anos, o 66% entre 2022 e 2023, chegando ao 87% no 2025. O marco normativo comunitario aplicable aos fondos europeos estruturais e de investimento no período de programación 2021-2027 está constituído basicamente polo Regulamento da Unión Europea 2021-1060 do Parlamento Europeo e do Consello de 24 de xuño de 2021 pola que se establecen as disposicións comuns relativas ao Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional, ao Fondo Social Europeo máis, ao Fondo de Cohesión, ao Fondo de Transición Xusta e ao Fondo Europeo Marítimo de Pesca e de Agricultura, así como as normas financeiras para ditos fondos e para o Fondo de Asilo, Migración e Integración, o Fondo de Seguridade Interior e o Instrumento de Apoio Financiero á Xestión de Fronteiras e a Política de Visados. Este regulamento, no seu artigo 63.1, define que a subvencionalidade do gasto determinarase baseándose nas normas estatais, salvo que no mencionado regulamento ou nos regulamentos específicos de cada fondo ou baseándose neles se establezan normas específicas. Na aplicación do mencionado precepto apróbase a orde HFP /1414/2023 de 27 de decembro pola que se aproban as normas sobre os gastos subvencionables dos programas do Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional e do Fondo de Transición Xusta para o período de programación 2021-2027. A cantidade asignada a Galiza do Fondo de Transición Xusta foi duns 111 millóns de euros, o 12,8% do total, moi por debaixo do que deberá corresponder atendendo a criterios de destrucción de emprego, do que se resta o 4% para programas estatais transversais do Instituto de Transición Xusta. A súa xestión corresponde á Xunta coa supervisión do Ministerio de Facenda. Os obxectivos e actividades figuran no programa do Fondo de Transición Xusta 2021-2027, que no relativo ao ámbito territorial das axudas suliña a especial atención aos concellos de transición xusta que se establecen nos protocolos de actuacións dos convenios de transición xusta de Galiza, Meirama e As Pontes, nomeadamente 5 no primeiro deles,
Carral, Cerceda, Laracha, Ordes e Tordoia, e 14 no segundo, no que estamos incluído Cabanas. Ademais de Agapela, Cerdido, Ferrol, Mañón, Moeche, Monfero, Munas, Ortigueiras, Pontes, San Saorniño, Asomozas, Vilalba e Xermade. Nos orzamentos da Xunta para 2025 figuran 54,7 millóns de euros dos fondos de transición xusta xestionados na súa maioría pola Consellería de Industria, co IGAPE e o INEGA, e en menor contía pola de emprego. Na actualidade, a primeira ten abertas distintas convocatorias de mellora da sustentabilidade enerxética para empresas industriais e de instrumentos financeiros para grandes empresas xeradoras de emprego. Ten outras xa pechadas, pero sen resolver, caso das PEMES, outras xa resoltas, como a dos centros digitais, e unhas 6 líneas aínda están pendentes de convocar. Nas bases das convocatorias públicas de axudas non se respecta dito principio de especial atención aos 19 concellos como establece o programa, recolléndose nas bases, no mellor dos casos, uns 10 puntos de 100 ou 5 de 103, e mesmo excluindo en todas elas aos concellos de Muras, Xermade e Vilalba. O caso da Consellería de Emprego é máis preocupante, xa que os case que 7 millóns de euros do Fondo para a Formación están a ser destinados a actuacións unilaterais, non informadas nin consensuadas, e sen convocatoria pública, deixando fora a formación regrada dos concellos afectados. Por todo anteriormente exposto, desde o Grupo Municipal do BNG propomos a este pleno a adopción dos seguintes acordos. O primeiro, demandar da Xunta de Galiza a paralización das actuacións e convocatorias de axudas con cargo aos fondos de transición xusta que non estean resoltas e con adxudicación sen firme, mesmo chegando a recorrer xudicialmente as mesmas. Segundo, requerir da Xunta de Galiza a revisión das actuacións e das bases das convocatorias de axudas con cargos aos fondos de transición xusta para focalizar ditos recursos dentro das zonas de transición xusta definidas no protocolo de actuacións dos convenios de transición xusta de Meirama e As Pontes, sen exclusión algunha dos concellos incluídos no mesmo. Terceiro, iniciar previos os trámites necesarios os procedimentos legais acaídos no caso de non ter compromiso firme por parte da Xunta de atender as demandas anteriores antes do 4 de maio de 2025, data de remate do primeiro prazo de solicitudes de todas as convocatorias abertas de axudas con cargos aos fondos de transición xusta. Moitas grazas. Ben, moitas gracias, señor Peal. Ben, con respecto a este punto presentado polo Grupo Municipal do BNG, decir que o Goberno de España, a través do Ministerio de Industria e Transición Ecolóxica, subvencionou con 120 millóns de euros en pequenos proxectos empresariais, pequenos proxectos industriais de investimento, enerxéticos innovadores ou incluso en proxectos municipais de infraestructuras, dos cuales sobre uns 85 millóns de subvencións foron para As Pontes por ser subsidiaria do problema de Endesa, e 34 millóns para Cerceda polo tema de Meirama, o cual significa unha investimento de 534 millóns de euros en total. Ademais de 12 proxectos a maiores do Instituto de Diversificación e Aforro Enerxético, unha cuantía en subvencións de 98,7 millóns de euros, mobilizando 375 millóns de investimento. Este plan de transición xusta arranca en novembro de 2021, finalizando no 2027. E a Galicia tócalle 111 millóns de euros para subvencionar. Digamos que a primeira convocatoria que implementa a Xunta é en febreiro de 25, o cual significa que levamos 3 anos de retraso para mobilizar esas subvencións. O cual significa que desde o 25 ao 27 temos ese tempo para ter todos os proxectos executados para poder ter lugar ao efecto esta subvención. Decir que este plan estratégico de transición xusta estaba definido para os concellos nomeados anteriormente, que son os de influencia tanto de Endesa como de Meirama. En cambio, as axudas da Xunta, digamos que amplía o abanico, disminuindo o efecto de transición xusta en estes concellos. Polo que, habida conta do que pasou na anterior moción, que non se vai a ter en conta para nos o de paralizar as actuacións, parécenos unha aberración, porque se levamos 3 anos de retraso e encima paralizamos o que hai, non vamos a dar chegado ao 27 para levar a cabo isto. O que nos gustaría era, pois eso, instar a Xunta que axilizase a xestión e a eficiencia en estas subvencións públicas de
no ámbito da transición xusta, habida conta de que levamos xa 3 anos de retraso. Señor Pesaldiño. Sí, pois esta, en relación a estas actuacións que veñen dadas por reunións a nivel internacional de distintos organismos como, o COP21, que é unha conferencia das Nacións Unidas sobre o Cambio Climático, 2015, que se foi sucedendo despois en 2018 coa COP24 en Polonia, etcétera, que camiñadas a que, finalmente, tanto nos Estados Unidos como no que nos afecta nos na Unión Europea, desenvolveron o que se chaman pactos verdes. Hai o Pacto Verde Europeo, que busca consiste nun paquete de iniciativas políticas que situen a Unión Europea no camiño cara a unha transición ecolóxica encamiñada á neutralidade climática para 2050, non? Esta contribución da Unión Europea a estes acordos internacionais van encaminhados fundamentalmente a que haxa unha Europa máis limpa, máis saudable e climáticamente neutra, transformando os modos en que producimos e consumimos, non? Isto a nosa comarca, afectanos no que respecta á transición, que é o peche da central térmica das Pontes, e nas proximidades, efectivamente, a central térmica de Meirama, que xa foi demolida totalmente. Nese sentido, evidentemente, a tramitación desas axudas está tendo graves problemas, como teñen como en este caso, entendemos que hai que resolver esa situación e os cartos teñen que chegar a quen teñen que chegar. Nada máis. Moitas grazas. A ver, lóxicamente, aquí xa todos coñecemos que o Fondo de Transición foi un mecanismo da Unión Europea para compensar ou promocionar ou potenciar os territorios afectados polo CR neste caso da produción de electricidade de Meirama e as Pontes. O que máis nos afecta a nós, evidentemente, é o das Pontes, e o que se trata é de dinamizar eses núcleos. En canto ao ámbito de actuación, efectivamente este é un ámbito de actuación provincial, pero esta decisión ven imposta pola Unión Europea. É a propia Unión Europea quen di que o ámbito de actuación destas axudas ten que ser provincial, non tanto centrado neste punto. Concretamente, o fai no Reglamento 2021/1056, que é onde especifica que o ámbito de actuación destas axudas será no ámbito da provincia e, polo tanto, non é que se distribúan máis que esos concellos afectados, pero é o ámbito no cal ten que ter actuación estos fondos de transición xusta. Polo tanto, a Xunta de Galicia o que fai neste caso é aplicar o que o reglamento imposto pola Unión Europea lle di. E concretamente, ata busquei a definición, é o NUT 3, que é a unidade territorial estadísticamente que se corresponde coa provincia. E, polo tanto, a Xunta de Galiza, no que é na aplicación do ámbito territorial, únicamente está cumplindo o que lle pon. Teñen 25 puntos para a promoción de 10 se está dentro destes concellos afectados e 15 se hai creación de emprego, ademais, nesta actuación. E, polo tanto, nos entendemos que, máis alá de instarlles a requerir ou revisar calquera convocatoria, sempre é bo, calquera revisión convocatoria e mellora das mesmas, todo é susceptible de ser mellorado e todo é susceptible de ser implementado con diversas modificacións que melloren, pero claro, lóxicamente, demandar a paralización das actuacións ou iniciar previos trámites necesarios os procedimentos legais para unha demanda xudicial, que é o que entendo que é o terceiro punto, eu creo que non dá lugar. É dicir, nós podemos suxerirlles, podemos dicirlles
son legislacións que veñen da Unión Europea e, polo tanto, pois teñen a súa tramitación, os seus expedientes e as súas modificacións, pero non creo eu que teña lugar pois unha paralización e pois neste caso, un procedimento legal para levar a cabo este tipo de actuacións, toda vez que nós, en primeira instancia, lles pedimos que a melloren. Polo tanto, nós imos votar en contra desta moción. Señor Varela, entendo segundo turno palabra, non? Ben, pois novamente estamos aquí para falar dun problema grave, dun problema que afecta directamente a Cabanas e a toda a comarca, os fondos de transición xusta e a súa mala xestión por parte da Xunta. Estamos a falar duns fondos que foron creados para paliar o peche das centrais térmicas e impulsar a reactivación económica dos concellos afectados, vale, entre eles Cabanas. E novamente estamos aquí vendo como o alcalde, cando ten que decidir entre defender a veciñanza de Cabanas e defender o seu partido, ponse do lado do seu partido. Falamos de 111 millóns de euros que deberían estar destinados a garantir as oportunidades laborais, a diversificación económica e a evitar a desertización industrial da noso concello e da nosa comarca. Pero cal é a realidade? Pois que a Xunta está a desviar estes fondos para outras finalidades, que os reparte sen criterios xustos e que mesmo exclúe concellos que deberían ser prioritarios. Vostede, señor alcalde, sabe perfectamente que a Xunta está a facer convocatorias de axudas que, lonxe de favorecer os concellos de transición xusta como o noso, abren a porta a proxectos en toda a provincia da Coruña, reducindo ao mínimo as vantaxes para os municipios que máis o necesitan, que máis o necesitamos. Como se os efectos da central térmica das Pontes fosen os mesmos na Coruña que nas Pontes ou que en Cabanas. E cal foi a súa resposta? Foi vostede queixarse á Xunta? Falou con alguén? Ou mantivo en silencio? Porque, polo tanto, por menos nós non escoitamos ninguna sola queixa do goberno municipal. É iso que nos manda WhatsApps todos os días. Pero disto non escoitamos nada. Vostedes non levantaron a voz nin para pedir explicacións, nin, por suposto, para reclamar que os beneficios destas axudas se empreguen para beneficio a veciñanza de Cabanas. A súa pasividade neste tema tampouco nos sorprende, non é nova. E temos aquí outro exemplo, como falamos no anterior punto. O 29 de novembro de 2023, non sei se recorda que estaba facendo vostede, estaba aquí, neste pleno, aprobamos por unanimidade a creación dunha comisión especial de transición xusta para facer un seguimento das actuacións e defender os intereses do noso Concello nestes termos de transición xusta. Ano medio despois, a comisión segue sen crearse. Unha comisión que se iba a reunir cada 6 meses como mínimo. Sorprendidos? Pois non, a estas alturas nada nos sorprende. É o seu método habitual. Votan que sí, porque queda mal votar diante desa Cámara en contra das veciñas e veciños, pero logo deixan morrer os temas nun caixón a ver se ninguén pregunta por eles e xa non se acordan. Pero hoxe non lles imos deixar que se agochen máis e traemos unha moción que é clara. Son medidas concretas e queremos saber se hoxe se van poñer do lado da veciñanza ou se van poñer do lado do seu partido. Porque fala vostede aquí de que a Xunta se acolle ao espacio NUTS, o NUT 3 e a provincia. Pero eses mesmos regulamentos permiten que cada Estado e cada autonomía, Xunta de Galiza, mellore a definición, incluso chegando ao código postal. O sea, que podrían facelo. Non o fan porque non o queren. E xa, por último, para pechar a intervención, con respecto á proposta do portavoz do PSOE, nós non imos aceptala e nos sorprende mesmo que a fagan, tendo en conta que hai concellos nos que gobernan, como por exemplo Vilalba e Xermade, que están totalmente excluídos destas axudas. Entón, por lo tanto, pues non imos aceptala. Señor Pérez Sardiña, nada. Ben, pois se vostede xa non acepta ninguna moción, xa non lle propoño ningún cambio tampouco na mesma, non? Evidentemente, pois estaría de acordo en instar a Xunta de Galicia a que revisase as convocatorias, a instar ya que mellorase este tipo de liñas de axudas ou a que revisara intentando potenciar isto, pero eu non podo estar de acordo en paralizar unha convocatoria prácticamente ou xa en marcha
tampouco en iniciar un procedimento legal sen antes, pois, canto menos, pois, que nos respondan ou ver o que fan. E, polo tanto, pois, nós reiteramos o noso voto en contra desta moción. Non sei se alguén quere, señor Feal. Efectivamente, volvemos a reiterar que este proxecto, estas axudas de transición xusta veñen tarde, é dicir, se están implementando tarde en Galicia. Nomeadamente están para eses concellos afectados tanto por Endesa como por Meirama, non vamos a nomealos, están aí. E nós o único que decimos é que non entendemos a paralización e entenderíamos unha axilización da xestión. Se non se ten en conta esa proposta, o noso sentido vai a ser a abstención. Ningún turno máis de palabra? Procedemos, polo tanto, a votación. Vale. Votos a favor de aprobar esta moción? Votos en contra? Abstencións? Ben, pois, tras o resultado desta, pasamos ao terceiro punto da orde do día, a moción sobre o Piñeiral da Madalena. Entendo que expón o señor Pérez Sardiña. Adiante, por favor. Sí, efectivamente, asinamos a moción. Imos proceder á súa exposición. Entendo que todos os concelleiros puideron acceder á moción no expediente, aínda que no expediente non está. É unha cuestión que tamén queríamos manifestar, que cando se acheguen as mocións, evidentemente solicitamos que se acheguen co expediente. Ten todo o mundo a moción? Agora sí, porque solicitamos aos grupos que pediron ao pleno. No expediente non están. Non estaba No. Vostede tampouco? Bueno, eles presentamos no Nós conjunto, témola. eles teñen por aí, pero pola propia plataforma, eu supoño que os seus concelleiros non tiveron acceso ou terían acceso por outras vías, supoño, porque terán acceso ao rexistro. Nos, a través da, non sei, o que eu digo porque non la pediron, entón entendo que no expediente non está incluída. Bueno, claro. Tampouco, non, eu digo, por lo menos, as do BNG non dixen nada, pero eu sí. Digo sobre este e sobre a seguinte, que non estaban. En teoría está como cumplido. En calquera caso, pois, disculpas polo erro administrativo. Se tedes agora a moción e se... Só non, ningunha. Eu supoño entonces, porque nos pediron as dúas que faltaban, por iso manifestamos. Nos atemos porque la solicitamos. No expediente non estaban, desde logo. Vale. Bueno, se igualmente xa está, pois entendo que xa ten todo o mundo e, bueno, igualmente o revisaremos. Por favor, Non estaban á vista. Por lo menos non están expedientes. Está o expediente 1904/2022, expediente 98/2025, 313/2025, que sí que solicitamos que os expedientes relacionados sí que estiveran accesibles, ese sí que aparecen, pero non aparece nada máis, en principio. Agora mesmo estou revisando por aquí e non vexo... Las mocións e todo está Público, pero público, claro. teórica ao ser a través de órganos, solamente se ve a documentación que está en documentos, está en datos básicos, pero non en documentos. Temos que revisar eso. En teoría está cumplido. Pode ter que... Para estar interesados no expediente. Entendo, vale. Pois debe de haber un problema aí, porque só mostra o que son os expedientes abertos.
Só están os expedientes abertos, bueno, esos expedientes que mencionei, e non... E claro, miras un pouco, revisas un pouco por onde están os expedientes, pero non ves as mocións por ningún lado. Supoño que será un problema de que, non sei, bueno, iso é unha cuestión administrativa que hai que resolver. En calquera caso, como vou ler, pois xa queda constancia. O Pleno da Corporación, en abril de 2019, acordou unha moratoria de cortado no Piñeira da Madalena, posto que se realizaron varias sobre parámetros exclusivamente ornamentais, de parque urbano, de centro da cidade, que nada teñen que ver coa realidade da masa arbórea marítima e dunar. Pouco durou e xa se cortaron ou caeron varias decenas de árbores en que se fixese nada por mudar a deterioración do espacio. Mais ben ao contrario, co último asalgamento que se produciu por acción de augas residuais. Non? O noso litoral, cunha extensión de 2 km de praias, ten unha variada vasta riqueza ecolóxica deficientemente protexida. A singularidade e diversidade ambiental do noso litoral representa o maior activo e a maior riqueza social, económica e paisaxística de Cabanas. Do mesmo xeito, esa diversidade debe combinar a devandita riqueza natural cunha oferta de praia que complemente a realidade do desenvolvemento económico e social do municipio. Os novos usos, que parten de modelos turísticos mediterráneos, están a impulsar actuacións que modifican a realidade natural, descrita no areal e no Piñeiral da Madalena. Pola contra, o Piñeiral da Madalena ofrece dende comezos do século XX un espazo público senlleiro e protector da zona da Madalena, ademais de ser o referente xenuíno do noso concello que se integra no escudo de Cabanas. Nos últimos anos, reduciuse a espesura do Piñeiral e aumentou exponencialmente a vulnerabilidade dos piñeiros máis vellos os temporais. Por iso, o Concello debe levar a cabo medidas de protección por motivos ambientais e de conservación desa masa arborada, afectada ademais polo cambio climático, que acabamos de falar. Despois de case 40 anos non existe plan especial de protección do Piñeiral Marítimo da Madalena e a cualificación do solo no plan de ordenación do litoral como solo rústico e protección de espacios naturais, o que se sumou tamén a afección da zona de protección de aniñamento potencial da Piñeira das Dunas. O Concello volve a cortar árbores sen perigo de caída e sen enfermidades acreditadas documentalmente. Á vista do exposto de todo isto, solicitamos que o Pleno acorde o seguinte: redactar un plan especial de protección e conservación do Piñeiral da Madalena, tal e como establecen as normas subsidiarias municipais. Segundo, plantar novas árbores co asesoramento técnico adecuado para garantir a conservación do Piñeiral da Madalena. 3. Crear unha mesa de diálogo con todos os grupos políticos aberta a participación veciñal co fin de elaborar unha proposta de recuperación do Piñeiral da Madalena. E, por último, cuarto, solicitar a Administración do Estado a retirada do espigón na desembocadura do río Eume, que tamén afecta a dinámica das correntes. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias, señor Sardiña. Quenda de intervención, señor Ladra, por favor. Muchas gracias a todos y a todas. Bueno, antes de nada, mis primeras palabras quiero dedicárselas a Antonio Pérez Vila, secretario de este ayuntamiento durante muchos años y que recientemente pues partió. Así que nada, voy a dedicarle las primeras palabras y agradecer su trabajo y su labor aquí en este concello. Bueno, sobre la moción, tiene sus partes positivas, otras que son un poco más matizables bajo nuestro criterio. Lo de redactar un plan de especial protección y conservación del Piñeiral lo vemos bien, estaba dentro de nuestras ideas ese plan. Es muy necesario por la situación pues, que tiene el pinar a día de hoy, bueno, ya desde hace varias décadas, ¿no? Un pinar muy antiguo, que está en una fase final de la gran cantidad de pinos que están, así que sí que hace falta pues, un plan de protección y un plan de conservación a largo plazo. Por el punto 2, plantar nuevos árboles con asesoramiento técnico adecuado también lo vemos necesario. Consideramos que dentro del plan de conservación del Piñeiral entraría ese plan de nuevo replantados de especies, ya sean pinos o otro tipo de especies, en
nuevas ubicaciones y demás. En el texto de la moción indicaba de que, bueno, que cada vez el pinar estaba más despoblado. Bueno, que esté más despoblado no indica que esté peor. Es decir, varios técnicos de los que vinieron a este concello cuando estaba yo de alcalde, indicaban de que uno de los grandes problemas que tenía este pinar era la sobrepoblación de pinos, que eso generaba un gran problema tanto para los pinos existentes, que no crecían en un desarrollo correcto, como para la propia tierra bueno, la arena y la tierra donde están los mismos, ¿no? Entonces, bueno, evidentemente eso hay que hacer un estudio, hay que evaluarlo bien y plantar, sí, pero igual no lo que algunos creemos que hay que plantar. Que eso lo tendrán que decidir pues, técnicos y empresas que realmente sepan de esta materia, no aquí 11 personas que a lo mejor pues, no tenemos los conocimientos suficientes para tomar esas decisiones. Sobre crear una mesa de diálogo sobre la participación, con participación vecinal, política y elaborar un plan de recuperación del Piñeral, sí, pero con matices. Hay un órgano en este concello que desde que entró el Partido Popular en este concello no se usa, que es el Consello de Participación Vecinal, que sería una herramienta maravillosa para recuperar y, por ejemplo, pues tratar este tema, donde se debatan propuestas y se haga una relación de propuestas que después técnicos especialistas y empresas especializadas que vayan a elaborar pues, ese plan de conservación del Piñeral, evalúen cuáles pueden ser adecuadas y cuáles no. Porque mucha gente podremos tener buenas intenciones y tener grandes ideas, pero que a lo mejor a la hora de la verdad técnicamente pues no son viables. Y considero que todas esas propuestas deben de ser filtradas por técnicos y empresas especializadas en ese tema y que después pues evalúen ellos y redacten pues el plan del que el concello se tendrá que regir a partir de ahora. Y el punto número 4, solicitar a la Administración del Estado la retirada del espigón y desembocadura del Eume. Sí, pero yo, bueno, después de varias conversaciones que tuviera en su día con demarcación de costas, estaban pendientes de hacer un nuevo plan, un nuevo estudio de mareas y de corrientes para evaluar si era necesario la retirada completa del espigón o no. Yo ahí matizaría más que instar a que la retirada a un nuevo estudio donde se evalúe si es necesario la retirada completa del espigón o no. Es con ese matiz. Por ahora nada más. Muchas gracias, señor Varela. Moitas grazas. Nos desde o BNG votaremos a favor desta proposta porque estamos de acordo en termos xerais con ela e consideramos que a defensa dun espazo natural como é o Piñeral da Madalena debe estar por riba de partidismos e de intereses privados. Pero antes de entrar no fondo do asunto, permítame facerlle algunhas preguntas que creo que a veciñanza merece que respondan ao respecto da última corta de tres piñeiros. A primeira destas preguntas é que criterios seguiron para cortar eses tres piñeiros, porque no expediente non figura informe de ningún técnico municipal que o xustifique, tan só unha queixa dun particular. Sorpréndenos que isto sexa motivo suficiente para cortar árbores nun espazo público e para facelo tamén con gran celeridade, toda vez que a celeridade non é precisamente o que caracteriza a este goberno. E algo que contrasta precisamente con polas a medio desprender que hai no Parque do Areal, onde cada día xogan os pequenos e as pequenas do noso concello, que o seu perigo pois, é evidente e que botan semanas sen que ninguén as atenda. Pero neste caso, pois, actuaron rapidamente. Resulta que nese expediente tamén aparece o estudo sobre o Peñeiral. Creo que xa saben a que estudo me refiro, non? Creo que todo o mundo, incluso a xente que nos ve desde a casa tamén saberá, porque foi motivo de moitos e moi acalorados debates neste pleno e de moitas intervencións por parte de persoas que hoxe son concelleiras aquí nas redes sociais, non? Un estudo que foi realizado na pasada legislatura por unha empresa especializada e experta en arborado e que identificou árbore por árbore cun número de matrícula indicando o seu estado concreto. Un estudo que vostedes e vostede ridiculizaron e menosprezaron todo o canto quixeron. Pero agora que lles convén,
como non tiñan forma de xustificar unha corta, o meten nese expediente e non lo venden como un documento válido. En que quedamos? Ese estudo é válido? Non o é? Eu entendo que se o meten no expediente consideran que agora sí que é válido. E, polo tanto, se o é, nos poden dicir que árbores concretas son as que cortaron o número de matrícula, non lo poden indicar. Porque aquí parece que estamos ante outro caso de primeiro facemos, primeiro cortamos e logo a ver como justificamos. E logo dedícanse vostedes a propaganda, non? Dedícanse a enviarnos WhatsApps todos os días con fotos do alcalde, esta última, pois, aguantando o cartel dunha funeraria. E nesa información masiva, nese envío masivo que fan, non informan de que árbores colocaron. Podrían dicirnos que especies concretas son as que plantaron. Falle moita gracia, señor alcalde. Porque a mí non me fai ninguna gracia que cada día nos mande. Por certo, he encontrado que quedou neste pleno 4 ou 5 fotos súas, cada día disfrazado dunha cousa. A mí non me fai ninguna gracia. E penso que ás veciñas e veciños tampouco lles fai moita gracia. Pero bueno. O que dicía, poden dicirnos que especies son as que plantaron? Son especies que se recomendan nese mesmo estudo que aparece no expediente, que se fixo no anterior mandato? Ou é outro xesto de propaganda e non saben siquiera o que hai plantado? Porque se falamos de proxectos ambientais, tamén podemos seguir preguntando. Podemos preguntar que pasa co proxecto de mellora ambiental do Piñeral da Madalena, non? Un proxecto conseguido por o anterior goberno con case 500.000 euros de orzamento destinados, entre outras cousas, á reforestación e a rexeneración ambiental do Piñeral e do parque. En que fase está eses traballos? Que fixeron nestes casi 2 anos que levan gobernando? O Piñeral da Madalena é para todas as veciñas e veciños un símbolo, non, do noso concello, e o seu estado é grave, non o dicimos nós. Sabe o calquera que visita ese lugar e o di o estudo que fixemos. E o que necesitamos é unha xestión seria e transparente, non decisións improvisadas ao servizo de intereses privados, nin promesas baleiras cara á galería. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Varela. Pois sí, o do cartel da funeraria pois fíxome gracia, a verdade, porque canto menos pareceme que está un pouco sacado de contexto, non? Nós encantados de ser acolledores de iniciativas solidarias que buscan axudar pois no medio ambiente, que buscan a favorecer a natureza no territorio. Para este tipo de cuestións pois damos tamén a benvida a todos aqueles que queiran vir e participar en cabanas deste tipo de accións que son boas para a sociedade e tamén para a natureza. Centrándonos brevemente na moción, a nós parécenos ben redactar un plan especial de protección e conservación do Piñeral da Madalena, pois sí, é axeitado. E ademais xa o dicimos tamén desde fai tempo, o auge a conservación do Piñeiral é a longo prazo, non é unha cuestión que un poida facer algo nun ano e logo noutro ano pois cámbiase o criterio, así non vai adiante o espazo verde. O espazo verde vai adiante cando hai unha política consensuada que ao longo prazo traballa a prol desta zona que, sin dúbida, pois hai moito que facer, evidentemente, e moito que coidar. Lóxicamente, vostede o sabe ben porque, como ben di, fixo vostede pois, un estudo como concelleiro de Medio Ambiente que era naquela época que identificou unha por unha as árbores. Ese mesmo estudo, vostede xa saberá precisamente pois, que recomenda plantar novas árbores, recomenda facelo pois, dunha determinada maneira. Eso xa ven recollido no estudo. E, de feito, eu creo que ese estudo, pois, sí, podría ser xa unha guía para empezar a redactar ese plan especial de protección e conservación do Piñeiral da Madalena, porque aí xa veñen incluídos os números de exemplares, o seu estado e demais. A mesa do diálogo con todos os grupos políticos e aberta a participación veciñal, pois sí, pois tamén nos parece ben, pero efectivamente é certo o matiz que decía, ao final ten que ser un técnico o que diga isto pode ser, isto non pode ser, porque ideas podemos ter todos, pero ao final hai algunha idea que pode resultar máis perxudical que beneficiosa. En relación ao punto 4, consta que houbo xa unha visita. Fálolle de memoria,
pero penso que foi fai un ano do delegado do goberno na provincia que visitou xunto pois, cos representantes do Concello de Pontedeume e do Concello de Cabanas, tamén invitados da Cofradía de Pescadores de Pontedeume, porque estaban avaliando a posibilidade de poñer 2 ou 3 tuberías baixo o espigón que favoreceran a circulación da auga. Estaban realizando un estudo. Teríamos que saber que concluiu ese estudo, se que está xa finalizado, e en caso de estar finalizado, pois a que conclusións chegaron. Eles plantexaban a instalación da tubería en primeiro lugar e logo ver como podería ser a cuestión para sacar o espigón na súa totalidade ou non. Pero o primeiro que plantexaban é simplemente unha mellora da circulación da auga. É certo pois, que o delegado do goberno pois, tamén indicou pois, que cando tivera máis noticias pois, non la remitiría. Quedamos á espera e cando as teña pois, non dubido de que así o fará. Polo tanto, pois, non temos problema neste punto tampouco, pero é certo que cabería ter coñecemento da situación actual para remitirlle esta proposta á delegación do goberno instándolle a isto cando xa están traballando. Nos, en calquera caso, xa lle digo que non teño problema, aínda que sí creo que sería mellor esperar a que rematase xa o estudo que teñen antes de solicitarlle retirar o espigón. Eu creo que o mellor é que rematen o estudo e logo se fai falta, en función do que di o estudo, lle solicitamos retirar o espigón. Polo tanto, a min gustaríame retirar o cuarto punto simplemente en espera de ter os datos deste estudo e logo pois facerlle a petición ou non. Polo tanto, solicitaríamos pois a retirada deste punto. Por último, podría responder tamén ao señor Varela, pois de memoria non lle podo dicir os números de unidades de que número de serie tiña cada piñeiral que se talou naquel momento ou nos pasados días. Evidentemente, pois sí que lle podo dicir que foron a raíz pois, dunha queixa ou denuncia veciñal que amosaba pois un perigo, vamos decir, inminente con respecto de caída. Incluso a propia queixa axuntaba xa algunha fotografía de algunha caída pois, que afortunadamente pois, non pasou a maiores, pero que non lle faltou moito. Polo tanto, ante unha situación de perigo, consúltase o estado dos pinos precisamente nese estudo. Nese estudo viña que era necesario unha poda de reducción e unha tala en altura, se non lembro mal. Chámase unha empresa que o faga e a empresa que o fae di evidentemente o ano, evidentemente estamos en 2025, este estudo creo que foi feito en 2021, 2022, pasou tempo e evidentemente pois a situación cambiou e polo tanto o perigo era inminente, polo tanto pois procedeuse a súa retirada. En calquera caso, unha vez cortados, hai algunha foto tamén de algún exemplar que amosa que estaba de todo menos en boas condicións. Non digo que foran todos, evidentemente, podería haber algún outro que estaba en mellor situación, pero que por outro lado estaba nunha inclinación ou ángulo moi perigoso para os establecementos. E, polo tanto, pois así actuouse. Seguinte... Dime. Por favor, adiante. Poñente. Ben. Sí, en canto ás propostas do Grupo Socialista asumímolas todas, matizamos que a mesa del diálogo pois, pode ser perfectamente o Consello de Participación Veciñal, o de retirada evidentemente tamén se podemos matizalo e poñer instar a presentación do novo estudo ou do estudo relativo a tal, non temos ningún problema nese sentido, parecenos correctas esas matizacións. E despois un pouco sobre o que sobre a última actuación que foi o que motivou tamén esta moción unha vez máis. Temos que felicitar ao alcalde, especialmente o alcalde, porque agora é un visionario. Resulta que acorta a producirse o 28 de febreiro e o escrito que temos no expediente dun particular é do 5 de marzo.
Hai que non podemos ver as datas exactas cando foron subido tampouco o expediente e todo isto, porque en principio non o vemos, pero sí se extrae do que son os documentos, como pois temos as datas nas descargas e son os datos aos que pois temos acceso, evidentemente. Este concretamente, a queixa veciñal é do 2025-0305, quero dicir 5 de marzo, posterior á corta. Temos que agradecer a súa capacidade de saber ver que vai chegar un escrito ou antelación e de facer algo antes de que chegue o escrito. Non sabemos por que outros moitos escritos que se presentan en prazo, que botan anos aí esperando debaixo dun caixón e seguen sen solución, mentres que outros, antes de presentarse, xa está resolto o problema. Esta é unha cousa nova, inédita, no Concello de Cabanas, o que lle temos que dar os nosos máis sentidos parabéns. De verdade que non contábamos na nosa vida que poidera pasar isto. A continuación tamén, facendo a seguinte análise sobre o expediente, pois, que quere que lle diga? Vemos efectivamente o estudo que se fixo no seu momento sobre o estado dos piñeiros, que neste pleno evidentemente xa foi criticado. E foi criticado porque evidentemente pois unha zona dunar non é o mesmo que un parque público, nin o Parque do Retiro, nin o Parque de Santa Margarida, nin nada que se lle pareza por aquí pola volta, é dicir, é unha duna, polo tanto unha duna, xa explicamos neste pleno como había que tratar os temas das dunas e quen son os especialistas para traballar sobre ese, sobre ese terreo complicado, que non é algo que non sexa inédito, é dicir, os franceses resolveron no século XVII, e saben perfectamente o que teñen que facer, e aquí aplicouse o mesmo. Que é un pinar maduro, efectivamente, claro que é un pinar maduro, pero vostedes sorpréndanse de que como tal pinar maduro foi capaz de soportar vendavais, temporais e moitas máis cousas durante case, máis de 100 anos. Durante máis de 100 anos. E a súa resistencia ven dada por unha serie de circunstancias que non teñen nada que ver cos parques públicos. Non é o mesmo unha plantación de pinos nun monte ou nun parque público que nunha duna. E que non entenda isto, eu xa non o sei, é dicir, eu non teño por que entrar a debater estas cousas, pero sí que poden ler suficiente bibliografía sobre o asunto, léana e despois veñan aquí e debatan. Se queren, porque iso está máis que visto. Ben, para que é a función dos pinos na Madalena, no areal da Madalena? Cal é a súa función principal? Por que os veciños e veciñas lles deu por poñer aí pinos? Pois dúas razóns fundamentais. Dúas. Desde a plantación do Piñeiral da Madalena, a zona do remanso desecouse. Que provocaron? Cal foi a consecuencia directa do plantío de pinos aí? Unha plantío evidentemente cultural, controlado polo ser humano, que a parte de atrás, que era unha lagoa, pasou a estar desecada. E actualmente está construída. Vostedes que están facendo? Pois, se lle lo resumo moi rápido, están eliminando a fronte da duna, que está plantada de pinos, están facendo prevalecer a turistificación e a explotación económica, e a eliminación das árboles trae aparellada, e se non, miren o chiringuito no que se cortaron de arredor as árbores. Está prácticamente rodeado de area, aparte do que arrastra os propios propietarios, os propios concesionarios, non son propietarios, son concesionarios, aparte do que arrastra os propios concesionarios, a área chega cada vez máis arriba grazas aos temporais que estamos sofrindo polo cambio climático. Por lo tanto, é unha zona moi sensible a que non entendemos a día de hoxe como están actuando nela, por intereses económicos, evidentemente. Por intereses económicos, non por outro tipo de intereses. Porque se tiveran outros intereses en conta e os puxeran nunha balanza entre inundar o remanso e conseguir grandes beneficios para alguén, para nós claramente é a protección do remanso, como así entenderon moitos veciños e veciñas que participaron na creación dese piñeiral. Estamos falando de progreso ou estamos falando de destrucción? Hai que saber conservar o que se ten, primeiro.
E se non se teñen claras estas ideas, pois se pon o piñeiral en mans de empresas, técnicos que non saben de que vai o tema, non se lles explica, evidentemente que van dicir. Un piñeiral dentro dunha duna, evidentemente non pode ser seguro, en ningún caso. E nós estamos cansados de pedir que se poñan sinais de perigo, porque é así. Pero ese perigo que temos actualmente é moito menor que do que nos pode vir en riba. Teñen un documento de inundacións pendente, non sabemos del. Non sabemos del. Sigan así, levando actuacións, levando adiante actuacións, sen ter en conta a realidade, porque a realidade climática supera estas decisións de pequena monta, que ademais carecen de informe específico. Que se abeiran no informe xeral que fixeron o anterior goberno? Abeiranse niso? Pero onde está o informe que di que iso hai que tiralo? Como ben recoñeceu o señor alcalde aquí, parece ser que só un dos pinos, a vista está, que empezaba a podercer polo medio. Alguén fixo un análise de por que poderceu ese pino? Non estará entrando a auga, o salitre, a esa altura xa? Non estará sendo perigoso para os concesionarios que están aí? Non estará sendo perigoso estar tan diante no mar? Non acabarán con danos nas vindeiras datas? En 2030, 2040, non acabarán desaparecendo? Ese é o problema. A única barreira que separa a desaparición desa zona son os pinos neste momento. Sexan grandes, pequenos, medianos ou que sexan, que, por certo, fan plantacións. A plantación, que creo que foi Natus e o Endesa, non sei que unha empresa destas de tal, que plantou, vostedes acaban de replantar na mesma zona. Exactamente na mesma, nos mesmos sitios. Que pasa? Os anteriores fallaron. Moitos técnicos hai aquí para decir que, bueno, aquí non, no Concello, que veñen pasan polo Concello, que veñen coa súa flauta, que nos parece moi ben, pero vamos a ver, se non son capaces de lograr, como lograron os nosos veciños e veciñas, sacar adiante un piñeiral, para min de técnicos teñen pouco. Vostede volve outra vez a apelar na prensa os técnicos, sinceramente, vai fracasar exactamente igual que fracasaron os anteriores plantíos, pero xa non falamos destes últimos, falemos dos de Germán Castrellón ou dos de Costas, que plantaron ali 700 árbores. Onde van esas 700 árbores? Se lograron 20, xa son moitas. Non estamos cansados de ver sempre as mesmas equivocacións? Para nós sí, pero bueno, alá vostedes que son moi listos e son capaces hasta de ver os solicitudes antes de que se rexistre. Antes. E bueno, xa non falemos de que se publica no prensa 3 árbores, que se cortaron 3 árbores, e hai un informe da Policía Local, que vostede coñece, que acredita polo menos 7 e algunhas máis que poden estar por debaixo das follas. Non entendemos como ese informe, pois vostede, que se coñece cal é, non poido achegalo. Nos teremos que solicitar por escrito, evidentemente. Pero nos agardábamos que tivera a dignidade de presentalo neste pleno. Porque foron, en principio, 7, e eu sei que 8, porque unha delas quedou debaixo do que é a jaruma, de toda a ramallada. Era unha pequena, ou seja, incluso as máis pequenas, as novas que se están logrando, acaban afectadas polas caídas, por tirar outras. Hai métodos antes de que caian para un lado ou para o outro que se chaman, ancoraxe. Hai que ancorar as árbores. Moitas veces, ancorando as árbores, evítanse tamén problemas. E máis, aparte das 8 árbores que contei eu, 7 que contou a Policía Local, hai 5 árbores danadas polas caídas a maiores. Cal foi a actuación do Concello con esas 5 árbores a maiores danadas? Ningunha. A día de hoxe, un mes despois, prácticamente estamos a unha semana de facer o mes, non vimos ningunha actuación a maiores para reparar os danos producidos noutras árbores que agora mesmo estarán collendo enfermidades porque se lles rascou as cascas a distintas alturas, a canto máis abaixo, máis problemática porque está máis próximo á terra,
e hai varias con eses problemas. É dicir, ao final, a súa corta acaba danando 20 árbores. 20. Nunha zona, como xa lles expliquei, especialmente sensible á entrada das mareas ciclónicas. Froito, bueno, cada vez máis frecuentes por culpa do cambio climático. Eso non miran onde chegan o mar ali. Miren onde chega o mar ali. Eu, de verdade, non miran nada. Non lles fan falta nin técnicos nin nada. Por iso pedimos técnicos nesta moción. Entenden agora? Ademais, vimos que, bueno, pues que se trillaron o que foron os antigos cepos que quedaban ali secos tanto os novos como os antigos. É dicir, os novos xa desapareceron, pero hai un informe da Policía Local que os acreditan, aparte de haber un informe da pasada legislatura. E ademais, temos que dicir que, por exemplo, dúas árbores que caeron na zona que era un antigo cabazo, que quedaron ali os cepos, eses cepos non se eliminaron. Ali non estorbaba, entendemos. Eses non se eliminaron, elimináronse todos os que estaban de arredor de dous determinados locais. Dous nada máis que son os que están presentando aquí a queixa esta, pero esta queixa é sobre a caída dunha árbore, no seu momento non se tomaron medidas, bueno, pois hai moitas medidas que tomar, sen ter que andar tirando pois 8 árbores, danando outras 5, e, bueno, e despois seguindo, non? É dicir, hai 5 máis tamén, non sabe na zona de onde está acumulada a area das obras da praia, do saneamento. Ali secaron 5 piñeiros máis. Eses non se foron tirar, non sei como non aproveitaron. Porque eses sí que están secos. E vense, secos. Nesta parte de aquí, contra a vía do tren. É dicir, ao final, estamos vendo é que as súas actuacións non van encamiñadas a realmente garantir a seguridade. Non creo que non. O que van garantir é para, pois, eso, hai intereses creados, evidentemente, nesa zona, están respondendo a uns intereses que hai que saber conxugar e hai que saber solucionar. Decían que, supoño que dirán que, bueno, que non hai ninguna intención de ampliación, ni moito menos, pero a ver, na foto propia que chegan bueno, neste caso os concesionarios, vese perfectamente como esa árbore desapareceu dali. Esta árbore que está nesta foto, aparecen unhas cadeiras ao seu carón, xusto debaixo. E entendemos que ao concesionario non lle preocuparía a seguridade das persoas que están tomando algo ali cando as puxo xusto debaixo dese piñeiro. E resulta que ese piñeiro estaba verde e cortaron. Moi ben. É así a vida. As cousas vense. Non hai que explicalas. Como se pode presentar unha queixa porque si a ver que vai caer tal, pero resulta que ao final poñen as cadeiras xusto debaixo de polas de piñeiro que son problemáticas porque caen e autopódanse, autoelimínanse. Caen. Pois resulta que non lles tiña ningún problema ese piñeiro aí ao lado. Agora resulta que sí que aparecen problemas. De verdade, é incomprensible o que están facendo. Non ten xustificación. Non ten xustificación. E digan que o fixeron para pagar favores. E nada máis. Señor Lara. Muchas gracias. Bueno, darle las gracias a José Manuel por aceptar nuestras peticiones. Bueno, la verdad que teníamos preparado para ruegos y preguntas pues este tema de la corta de pinos y demás. Que bueno, voy a lanzar aquí las preguntas y luego pues si nos las contestas ahora bien y si no pues en ruegos y preguntas las haremos, ¿no? Es decir, en el expediente en el que se nos facilitó, aparte de la poca información que tenía el expediente, no había ningún tipo de comunicación a costas. No sé si se hizo la comunicación a costas o no del corte de estos pinos. No sé si iba acompañado de algún tipo de informe técnico municipal. Tampoco vimos ningún tipo de expediente de contratación. No sabemos si existe o no.
Nos gustaría también saber pues, qué tipo de empresa realizó este tipo de trabajos. Ya no vamos a entrar en lo que dijo ahora José Manuel, que también lo teníamos pendiente de preguntar, ese nuevo sistema visionario que tiene el Concello de saber las cosas antes de que entren por registro. Pero ya lo preguntó José Manuel, así que no voy a reiterar la pregunta, ¿no? Nosotros somos conocedores de que sí que es verdad que tanto la empresa que realizó el estudios del Pinar, como tanto Costas, siempre hacía mucho hincapié de que alrededor de los caminos debía de estar libre de todos aquellos pinos que pudieran tener algún tipo de riesgo, ¿no? Al igual que alrededor de los chiringuitos. Incluso pues, eliminar los pinos existentes y sustituirlos por otro tipo de variedades de árboles, ¿no? Es decir, que sean pues, menos peligrosos que los pinos, porque los pinos crecen mucho y tienen más posibilidades de riesgos de caídas y de tirar ramas y demás. No voy a criticar que se puedan cortar pinos alrededor de zonas muy transitadas y demás, pero sí quiero entender que hay un informe técnico que justifica esa tala, ¿no? No creo que exista dicho informe porque las actuaciones se hicieron antes que incluso de llegar la petición, entonces no sé cómo será el tema. Es decir, bueno, está aquí para dar explicaciones, así que vamos a esperar las explicaciones y después en ruegos y preguntas pues valoraremos más preguntas. Perdón, moitas grazas, señor Valera. Ben, por aclararlle ao señor alcalde, eu non fixen o estudo do Piñeiral, fixo unha empresa especializada. Eu non son enxeñeiro forestal. Xa sabemos que vostedes saben de todo, pero eu ao César o que o do César, non? Neste caso encargouse a unha empresa especialista, non? Que é o que se debería de facer canto non se teñen os técnicos no Concello cos coñecementos adecuados, non? Aplaudo que agora consideren que é un documento válido. Aplaudo sinceramente porque despois da matraca que deron no anterior mandato, pois é de celebrar que agora, ainda que sexa para justificarse, pois o use, non? Dicía antes que vostedes son de facer e logo cando teñen un problema enriba da mesa, pois tratan de justificarse. Non sabía isto das datas, pero bueno, que isto xa denota e creo que lle vai faltar verborrea, que ten bastante vostede, para justificar isto, porque isto é injustificable, xa denota, non? O que contrasta, como dixen, coa non celeridade que teñen a hora de actuar, pois noutros momentos, como dicía, para protexer as crianzas do parque. Onde están as actuacións que fan aí para sacar as polas que rompen ou que están en perigo de caer sobre os nenos que xogan aí todos os días? Ou esa non celeridade para actuar con cousas que tamén están inclinadas, como ese poste telefónico que leva desde o 27 de xaneiro inclinado a 45 graus no camiño do río e que sigue aí. E aí non hai ninguna actuación municipal. Fíxenlle varias preguntas na anterior intervención que non contestou. Entendo que a mellor non ten algún dato aquí, pero vámonos a ver en 2 días. Entón pídolle que para ese día, para o pleno ordinario que teremos o próximo mércore, nos indique que árbores foron as que cortaron. E amplío xa desas tres a esas que se informan que se comentan no informe policial que comentaba o portavoz de Somos, o señor Sardiña, que penso que debería tamén incluirse ese informe, non? E tamén lle pido, lle reitero a pregunta, que exemplares son os que plantaron? Porque tampouco non lo dixo. En que proceso está esas actuacións do proxecto ambiental do Pineral da Madalena, ese case medio millón de euros? Vaise perder? Renuncian a él? Está avanzado e fixeron algo? Moitas grazas. Moitas gracias, señor Valera. Sí, lle buscarei concretamente as unidades que foron en base a ese informe, que estaban completamente numeradas. Yo traio para o pleno ordinario de marzo. Evidentemente, a comunicación a Costas houboa, pero non foi pola canle de rexistro, foi por chamada. Se vostede fala coa demarcación de Costas, poderálle dicir que sí que a houbo. No hubo comunicación, la única comunicación oficial es registro.
Eso é verdade. Vale, por lo demás son palabras, que se las puede llevar el viento. Pero evidentemente actuouse co coñecemento de costas. Quen ten vixiantes que pasan por ali todos os días e, lóxicamente, non se vai a actuar sen ademais avisalos porque eles teñen dous vixiantes que pasan por ali todos os días, co cal xa sería rizarlle o rizo. En canto ao informe, evidentemente, o informe xo fixeron vostedes. Entón, entra unha queixa. Nese sentido, eu penso que están confundido a queixa de incorporación no expediente a cando esa persoa fai ese aviso. Evidentemente, na data que ven vostede é a data de incorporación do documento no expediente, pero non significa que sexa a data do documento, nin moito menos. Evidentemente, entrada a queixa, faise chámase lese o informe que fixeron vostedes, ademais, e chámase a unha empresa para que veña ali a facer a actuación, pois que ademais no informe viña, que era unha actuación, se non lembro mal, poda en altura, máis reducción de altura, creo lembrar. Estoulle falando de memoria, perdoe se non sou exactamente preciso. E, evidentemente, a persoa e a empresa que ven ali, evidentemente, pois indica que sí, non se dúbida do informe, nin moito menos, pero que pasou un tempo prudencial desde ese informe e a situación pois era outro e o perigo era manifestamente. Evidentemente, dada a situación e o perigo, pois a situación é que procederán á corta canto antes para evitar danos maiores e, polo tanto, solicítalles que fagan a actuación o máis áxil posible. Evidentemente, a demarcación de costas, pois tamén, non lo lembra a nosotros, o que é camiños e arredores de estabelecementos de hostelería no Piñeiral solicita que estean completamente despexados para evitar o perigo. Eu coincido co señor Pérez Sardiña, pois sí, entrar no Piñeiral pois ten certo perigo, pero evidentemente en zonas de especial concorrencia de público pois hai que intentar minimizar os danos. Poderemos falar aquí sobre a explotación económica, o modelo do Mediterráneo que vostede indicou, a turistificación, e poderemos darlle as voltas que vostede queira a este tipo de turismo, explotación, etcétera, etcétera. Non teño problema. Pero a día de hoxe, ali hai unha serie de establecementos. E os establecementos teñen licencia e permiso para estar. E, polo tanto, a nosa obriga é intentar garantizar ao máximo posible, que nunca vai ser o 100%, a seguridade da xente que acude tanto polas sendas peonís como aos establecementos. Nunca o vamos poder facer o 100%, pero hai que intentar achegarse o máximo posible. Logo, se algún día, pois no 2030, 2050, 2040, como vostede falaba, pois a situación é outra, pois evidentemente teremos que intentar adiantarnos, intentar paliarlo o antes posible e intentar ver se nesa data é viable que ali haxa un establecemento. A lo mellor nesa data ali pois non hai establecemento porque non é posible. Pero iso non significa que a día de hoxe o establecemento este e, polo tanto, a xente vaya e, polo tanto, exista un perigo importante con estas especies ali postas. Vostede falaba da poda que facía o pino automáticamente coa pola caendo e demais. Non dubido de que sexa un proceso natural, pero é que cae encima dun establecemento con xente. E posiblemente teñamos que replantar árbores tamén en primeira liña do Piñeiral, colindando coa praia, e potenciar esa zona con máis árbores e a lo mellor tamén outro tipo de árbores ou non, eso ten que ser un técnico quen o diga, evidentemente. Pero eso non quita do perigo existente coas unidades actuais. E non quita que non se poda agora plantar máis. E, polo tanto, ante o perigo, pois o eliminamos. En canto ao informe da Policía Local non está incluído no expediente porque foi realizado ou finalizado unha vez que o pleno estaba convocado e, polo tanto, o expediente, como ben xa falamos incluso noutros plenos, queda conxelado. Non é posible nin meter nin sacar documentación unha vez que un expediente é convocado, polo menos na plataforma de gestión. Eu penso que pois, non me deixei ningunha pregunta máis das que tiña aquí anotadas.
Sin máis, señor Pesardiña, adiante. Mire, sobre o tema da data do documento, eu entendo que este documento non poido ser subido con anterioridade a cando foi creado. Os metadatos do propio documento indican que foi creado o 5 de marzo de 2025 ás 2:53:50. Queda claro? A min dame igual o que me conte. Os metadatos do documento, outros que eu tiven acceso a través da plataforma do Concello, eu penso que eses datos non se poden falsear. Eu creo, Ora, se vostede me está dicindo outra cousa, é problema seu. Están registradas as súas palabras neste pleno, non? É dicir, xa non é que reducir o número de árbores cortadas de 8, ou, bueno, cortadas danadas, é igual, é dicir, sumamos, é dicir, 7 que houvese no informe da Policía Local, que xa comprobaremos se efectivamente estaba feito antes ou non. Eu creo que se está confundindo con outro informe que era o da carretera, bueno, do tema da ponte, que se, ao mellor poido haber problemas a hora de introducilo ou que se fose, non sei. Pero neste caso, a presenza da Policía Local foi o día 3, a petición. Eu fixen a solicitude de que viñeran, evidentemente chameinos e pedinlles que presenza ali e quería un atestado do que estaba pasando ali, porque non me coincidía a noticia que vostede publicou no periódico de 3 exemplares cortados cos pés que había cortados na zona. Entón, eu non sei, preguntarei, a ver, eu non o solicitei porque entendí que teña que estar que dara tempo a metelo, pero bueno, non pasa nada, é dicir, solicito por escrito, agardaba que estivese neste pleno, que sería o lóxico, non ten sentido ocultar estas cousas. E bueno, pois, do noso punto de vista, está claro que aquí hai moi máis escuros que claros. Aínda que se creou un claro de alrededor dos chiringuitos, aquí hai máis escuros que claros. Comunicacións verbais. Sabe que non é porque yo diga eu. Revise os correspondentes reparos de intervención, as reiteradas contratacións verbais que fai vostede. É o que lle díen eses reparos, que son nulos de pleno dereito. É moi sinxelo. Eu non teño que explicar máis nada. Unha comunicación verbal a costas é nula de pleno dereito. Non lle dá autorización para nada. Para nada. Da igual, que chame que non. Iso non é un rexistro electrónico, non é unha comunicación electrónica, non é nada que se lle pareza. Iso das actuacións verbais non creo que esteña beirado por ningún tipo de lei. Outra cousa é que as actuacións aí, despois, segundo di vostede, que claro, que están preocupados pola caída de polas. Eu insístolle, a foto que lle entregaron, señor alcalde, propios concesionarios, que non sei se a concesión segue en vigor ou non, porque nós non temos acceso a esa información. Vostede di que teñen licencia e permiso, pero non sei cal é o estado da concesión, porque licencia e permiso non teñen que ter, teñen que ter unha concesión. Está a concesión ao día. Concesión administrativa, por certo, que ten uns límites, ten uns prazos, sí, hai que convocalas, aí hai moitas cousas que hai que falar, eu creo. Eu de licencia e permiso descoñezo. Pero de concesión, que é do que se lle sei falar, do que pasa aí, tamén nos podía aclarar algo. No seu momento que lle preguntaremos, non se preocupe. E claro, apelar sempre á seguridade cando lle presentan unha foto con unhas cadeiras xusto debaixo dun pino que está en pé, xa me está dicindo cal é o nivel. A ver, que outro está caído ao lado, efectivamente, nós todos vimos como tal, pero que xa lle expliquei que nun piñeral destas características e para o que foi feito polos nós, polos seres humanos, estáse salvaguardando un ben maior. E quen esteña aí ten que saber, e ao mellor aí entra o tema da concesión, que onde vai ten problemas e pode ter perigos porque non é un sitio para facer este tipo de cousas. No momento en que retiremos arborado, entra o mar. Queda claro? Para algo se fixo. Eso non fíxense. Esa zona precisamente foi onde se actuou, onde se eliminou máis arborado nestas últimas datas,
é precisamente onde está entrando máis o mar. Fíxense as zonas onde a duna é máis alta e fíxense nas zonas onde agora mesmo hai severos problemas de entrada do mar. E o que lles digo, a galiña dos ovos de ouro tamén hai que saber coidala. E hai que saber explicar que pasa aí. Porque se non saben, as actuacións son como estas. E cuidado, que quitou unha densidade importante de árbores de arredor dunha zona especialmente sensible, sen ningún tipo de actuación ou avaliación ambiental. Porque entenden que é unha praia urbana que é para vostedes para conservar os chiringuitos. Entendo perfectamente, pero que non van nin conservar os chiringuitos, e ainda por riba corremos o risco de que se alague a zona traseira. Un grave risco. Cos últimos acontecementos climáticos, xa lles digo, cada vez máis extremos, xa lles digo que están collendo unha costa que van baixar rapidamente. E a ninguén lle gustaría que desaparecese iso. A nós, os primeiros. E sabemos por qué. Nada máis. Ben, pois xa efectuamos a segunda quenda, polo tanto procedemos á votación. Lembramos que era coas modificacións que había introducido o señor Pérez Sardiña a proposta do Grupo Socialista. As modificacións eran no punto 3, corríxame se me equivoco, según teño anotado, pois utilizar o Consello de Participación Veciñal con todos os grupos políticos co fin de elaborar unha proposta de recuperación do Piñeiral da Madalena supervisada por técnicos. No punto 4, solicitar á Administración do Estado o estudo realizado ou que está realizando a delegación do Goberno do espigón da desembocadura do Eume. Ben, procedemos, polo tanto, á votación. De acordo? Votos a favor? Por unanimidade. Pois queda aprobada a moción. E pasamos ao punto 4, que era a moción sobre tramitación do regulamento da carreira profesional do persoal ao servizo do Concello de Cabanas. Procede vostede tamén en unha súa lectura, por favor. Ben, tamén outra moción que procedo a ler porque evidentemente pois, ten a súa justificación. A proposta sobre o acordo regulador para o persoal do Concello de Cabanas está parada o ano 2024. Pero tampouco se tramitou o regulamento da carreira profesional horizontal perante o Pleno da Corporación. Os motivos para impulsar este regulamento quedaron claros no informe xurídico solicitado pola oposición municipal, sen que ata a presente data, o goberno local adoptase ningunha iniciativa ao respecto. Inda que existe expediente tramitado para elaborar o convenio regulador co texto negociado na Mesa Xeral de Negociación, que é o 1904/2022, relacionados, non é o caso do regulamento da carreira profesional. Por todo isto, pois propoñemos os seguintes acordos. Primeiro, abrir expediente para elaborar o regulamento da carreira profesional do Concello de Cabanas. Segundo, incluir no expediente os regulamentos en vigor de outras administracións locais próximas. E terceiro, durante a tramitación, o regulamento da carreira profesional será negociado coa representación sindical do persoal ao servicio do Concello. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Quenda de intervención, señor Ladra. Muchas gracias. Bueno, por parte del Partido Socialista estamos a favor de esta moción, como no puede ser de otra manera. Bueno, la inacción de este gobierno en este tema a nivel laboral es total y absoluta. Desde el principio quedaron ahí unos temas pendientes, como puede ser la RPT o el reglamento, bueno, el acuerdo regulador. 2 años después seguimos en una cosa sin la otra. Pleno tras pleno que preguntamos o traemos mociones al respecto. Si se va a hacer, si estamos en ello. Bueno, respuestas vacías, pero al final
por parte del gobierno se justifica y se dice que se va a hacer y que está próximo y demás, pero pasan los meses, pasan los días y pasan los años. Y al final aquí no se hace absolutamente nada. Entonces, bueno, pues por nuestra parte, completamente a favor de esta moción y incluir un punto de que a mayores de que el gobierno trabaje en este punto, porque de verdad que esto es increíble que no hagan absolutamente nada en esta materia. Señora González. Bo día a todas e a todos. Bueno, en principio nos estamos totalmente de acordo con esta moción, votaremos a favor, por suposto. Falamos dun acordo que, bueno, do acordo regulador que xa estaba negociado coas centrais sindicais e que contaba co consenso necesario para ser implantado, que durante a pasada legislatura demos ese paso adiante para, bueno, incluindo melloras na carreira profesional e para recoñecer, de alguna maneira, o traballo do persoal funcionario deste Concello, pero, bueno, desde que vostede chegou, todo quedou paralizado, sin ningunha explicación razoable pola súa parte, tan só excusas, para non convocar mesas de negociación ni levar a pleno ese informe, ese regulamento requerido polo informe en varias ocasións. Vostede comentou que en canto remataran os procesos de estabilización, que tiña outras prioridades primeiro, que, bueno, que este tema se iba a retomar. Pois ben, que saibamos, as estabilizacións están pechadas, en ese momento, señor alcalde, creemos que chegou, non? E aquí seguimos esperando e sin noticias súas. Polo que podemos saber, tampouco se tuvo contactos coas centrais sindicais. Bueno, pues simplemente parece que lle gusta máis poñer o casco e o chaleco para sacar fotos que para traballar na mellora das condicións laborais do persoal deste Concello. Non hai ningunha razón a día de hoxe, creemos, segundo as excusas previas que nos foi dando, para seguir bloqueando este asunto. Simplemente é falla de vontade política pola súa parte de poñerse a traballar en isto. Os restos de concellos están avanzando en estos aspectos. Todos os concellos da contorna teñen xa estes regulamentos ou os acordos reguladores para o persoal. En Cabanas estamos quedando atrás, como en todo. Por iso, bueno, pois, como decía antes, desde o BNG imos apoiar esta moción. Pedimos ao goberno municipal que cumpra coa súa palabra e remate dunha vez con este tema, aprobando o acordo co regulamento previo. Moitas grazas. Moitas gracias, señora González. Sí, coincido con vostede en que o momento é agora. É que o momento é agora. Pero é agora unha vez rematada a estabilización, non antes. Unha vez rematada a estabilización, que, por certo, non van máis alá de... Vou dicir xa 3 meses porque estamos rematando marzo, pero fai 120 días que estábamos rematando a estabilización. E xa temos tamén un borrador tanto do acordo regulador como do convenio laboral. Eu xa sei que vostedes deixaron avanzado un documento e todos sabemos tamén que ese acordo regulador pois tiña, vamos dicir, dificultades legais en tanto pois contiña cousas que non se axustaban á normativa e polo tanto houbo que modificar ese documento e polo tanto houbo que facerlle cambios. E eses cambios fixéronse agora, nestas semanas. Nestas semanas entre que acabou a estabilización e agora empleamos ese tempo en facer os cambios tanto no acordo regulador como no convenio laboral. E dígolle máis, no propio documento xa ven precisamente indicado na aprobación do mesmo que se comprometerá a elaboración dunha carreira profesional nos seguintes 6 meses despois da aprobación deste documento. Polo demais, nós non temos problema na moción, en tanto pois que abrir o expediente, o primeiro punto, abrir o expediente para elaborar o regulamento.
xa lle digo, ata vai incluído actualmente no documento no que xa estábamos traballando, o cal non ten problema, e de feito no documento no que estamos traballando lle recalco que ven un prazo de 6 meses para a elaboración da carreira profesional. En segundo punto, incluir no expediente os regulamentos en vigor de outras administracións locais próximas. Ben, tamén me gustaría preguntarlle ao señor Pérez Sardiña se está pensando en algunha administración en concreto que queira engadir os regulamentos e, sobre todo, se está pensando en algunha en concreto, se esa administración local próxima pois conta co informe ou os informes favorables na súa aprobación ou non, que tamén hai que velo. En canto ao terceiro punto, pois xa é a lei. A propia lei xa indica que o regulamento da carreira profesional será negociado coa representación sindical do persoal do Servizo do Concello. Está ben, pero quero dicirlle que con isto que xa é así, xa ten que ser así. Pola nosa parte, pois, bueno, discrepamos en tanto que haxa unha inacción. O que houbo foi facer as cousas un pouco máis despacio para que saian ben. Nese sentido, o que lle podo dicir é que xa temos o documento listo e teremos que reunirnos coa representación sindical e cos demais, pero xa lle avanzo que sí, houbo que modificar ese documento para que fora cos informes preceptivos favorables. Señor Pérez Sardiña. Si, ben, di que teñen un documento traballado, non o vemos no expediente tampouco, eu supoño que non haberá expediente para el, porque senón estaría no expediente correspondente, que era o 1000 que xa comentamos, que sí que temos acceso ao expediente completo, ademais, no 1904/2022. Ese sí que está a nosa disposición, pero aí non vemos ningún documento maiores. Por lo tanto, nós temos que axustar o que temos que traballar sobre para este pleno, non? É dicir, como xa fixemos con nosotros con anterioridade con o informe de Policía Local, pois, evidentemente, tamén nos temos que axustar ao mesmo. Se hai ese documento, non entendemos por que non se poito traerse aquí este pleno. Ou polo menos presentalo. Preguntábame por convenios, regulamentos de outras administracións. Pois mire, por exemplo, a Deputación da Provincia da Coruña está tramitando un regulamento de carreira profesional. O Concello de Ferrol ten un documento de carreira profesional en vigor. E hai máis, é dicir, eu digo eses dous que son así máis próximos, pero a ver, pode haber máis. Eu digo simplemente para ter unha base a hora de traballar, non? É dicir, son os dous así que se me veñen agora á cabeza de maneira moi rápida, non? Foi nos que pensei, pero que son administracións locais próximas e que nos poden servir un pouco como de análogas, ainda que unha é unha gran cidade, a outra é unha deputación, pero a ver, aí hai cousas que se poden coller ou hai que adaptar, en principio, á realidade que temos aquí, non? E pola nosa banda, pois, insistirlles no que comentaron os compañeiros é un pouco baldío xa, non? É dicir, o proceso de consolidación non está rematado, falta unha praza, non sei se xa publicaron ou non, non a vin, e creo que, bueno, pois, en calquera caso, ainda hai persoal en situación precaria que leva encadeando contratos tamén, que non pode entrar no proceso de consolidación, e para desde o noso punto de vista, unhas cousas non quitan outras. Entendemos que a carga administrativa é moi grande, pero tamén a dedicación tamén ten que ser maior, sobre todo por parte do responsable político que ten que impulsar este tipo de actuacións, non? E non vemos esa implicación e non vemos ese interese porque independentemente dunha cousa ou outra, as reunións hai que facelas, o traballo hai que facelo, e sempre nos atopamos coas cousas a medio facer ou sen facer completamente, que é simplemente comprobar unha vez máis que do que di o que hai non hai correspondencia. Por iso vemos máis necesaria que nunca a presentación desta moción e tamén que se avance neste aspecto para regular as condicións de traballo no noso concello. Nada máis. Moitas grazas. Señora González. Mire, eu solo tiña aquí un pequeno apunte, porque dice que, bueno, que xa teñen un documento traballado que leva, que é diferente ao anterior.
Vostede coñece cal é o procedemento para traballar nas mesas de negociación sobre estes procesos? Porque acaba de decir que non está deixando de facer cousas, senón é facer as cousas máis despacio para que saian ben. Acaba de decir esa frase. Vostede é consciente do tempo de tramitación que pode levar isto? Porque se vostede fai as cousas, o sea, non vai a ser chegar a unha reunión co representantes dos traballadores e as centrais sindicais, porque sabe que ten que convocar a todos, e decirles, este é o documento que traballamos, e lle van a firmar. Seguramente non sexa así, señor alcalde. Vai a levar un proceso bastante longo. Entón, se vostede, porque lle falta unha praza no proceso de estabilización, notase que a maioría do goberno municipal son homes, porque non poden facer dúas cousas á vez. Porque non me parece tan descabellado que cando só lle falta unha praza por sacar a consolidación, non se poida ir traballando en outro tema. Sacando os temas un a un, así nos vai no Concello, así nos vai no Concello a nivel xeral, Home, por favor, eso vai a ser un proceso que non se vai a aprobar un regulamento. Bueno, o regulamento ten que vir a pleno, pero o acordo regulador é unha cuestión de negociación. Se vostede o paraliza máis tempo, porque é unha paralización porque non lle dá a gana de facelo, se o vostede o paraliza máis tempo lle vai a levar sacalo. É totalmente surrealista. As frases que nos di son para escribir un libro, De verdade, de verdade. Facer as cousas máis despacio para que saian ben. Ten 4 anos de legislatura. Se dá conta, non? Que ten 4 anos, porque despois, aínda que vostede dea por feito que vai a continuar aquí, ao mellor lle dan a sorpresa, Así que non se retrase moito, porque igual lle chegan as eleccións sin convocar as mesas de negociación do acordo regulador, señor alcalde, que vamos a ver. Moitas gracias, señora González. Sí, había un dito que decía vísteme despacio que teño prisa, lémbrase. Pois un pouco pois na mesma liña vai. Queda unha praza de estabilización, pero non foi nin se estivo esperando a ela. De feito, no borrador destes documentos xa se empezou en xaneiro. Foi en xaneiro cando empezouse a traballar e a modificar. Como vostede ben di, hai que sentar á mesa de negociación, falar e poñer puntos en común. Totalmente certo. Pero tamén é certo que canto máis avanzado sexa a proposta que se trae á mesa de negociación, máis produtiva vai ser a reunión e non falar por falar. É dicir, a mesa de negociación convócase cun documento en riba da mesa. Ese documento hai que achegalo. E cantas máis garantías legais teña ese documento, máis doado é o punto de partida e a base para logo poder avanzar calquera modificación que acórdese nesa mesa. En vez de chegar cun documento, vamos dicir, que está no esqueleto, collido con pinzas en certos puntos, prefiro chegar con un documento que está ben contrastado e ben redactado. Entón, a mesa de negociación seguramente sexa máis produtiva. Respondendo ao señor Pérez Sardiña, a praza de estabilización reunirse o tribunal, a última que queda do arquitecto, xa se reuniu o tribunal, estaban pendente de achegarnos a acta e proceder segundo conste a acta, que evidentemente, pois, cando a teñamos, pois, poderemos continuar nese aspecto. Pero non foi... Non se estaba a espera de rematar esta praza de estabilización que quedou para continuar co acordo regulador e coa carreira profesional. Aquí xa lle digo que eu tamén estou completamente a favor de tela e por eso incluso preguntaba se había algunha administración local próxima na que se estaba pensando que explícitamente vostede quixera que estivera no documento. Tomo nota da Deputación e do Concello de Ferrol. De acordo? Procedemos, polo tanto, a votación
Non sei se quería o cuarto punto. Vale, pois procedemos á votación, de acordo? Votos a favor da aprobación da moción? Por unanimidade, pois queda aprobada a moción do cuarto punto e pasamos ao quinto punto, que é a comparecencia sobre as obras da demarcación de estradas do Estado na Ponte de Pedra. Non sei se hai algunha lectura de algo ou simplemente xa é a comparecencia. Señor Presardín. Sí, bueno, é un pouco explicar a petición deste punto porque evidentemente é importante a información pública que podamos dar sobre a situación desas obras que xeran bastante inquedanza entre a veciñanza do Concello e, tamén persoas que poden pasar por aquí, todo iso, non? É dicir, temos claro que polas últimas informacións que tivemos, que foi do mes de xaneiro aproximadamente, estaban pendentes duns resultados duns estudos. Non sabemos se eses resultados en teoría se tiñan que estar no mes de febreiro ou algo así, ou que se ia empezar as obras a partir de febreiro. Unha liada así foi o que se falou aquí, pero nos gustaríanos que se nos aclarase públicamente cal é a situación neste momento deses estudos, se hai algunha previsión de realización das obras, un planning, algo, a partir destas datas xa levamos 2 meses, 3, fora do que foron as probas de decembro, non? E tamén nos gustaría saber que pasa cos informes, houve un informe tamén aquí, efectivamente, un informe da Policía Local, que está solicitado en xaneiro polo alcalde, polo que vimos no expediente, pero que resulta que desde xaneiro en xaneiro non houve nada aí. Entón é un pouco absurdo, non? Solicitar un informe cando precisamente non hai obras. O alcalde prevía que empezaran as obras a fins de xaneiro e por iso solicitou ese informe da Policía Local. Pois non o temos claro. Evidentemente o informe non está, pero non... O mellor é ese o informe que se refería que non estaba listo cando se finalizou o pleno, pero evidentemente, en calquera caso, aí sí que estaría justificado que non se fixese, porque non houve ninguna actuación. Entón, a Policía Local pouco pode analizar se non hai eses cortes, se non ve o que está pasando, como vimos algúns concelleiros cando se evacuaba o tráfico de Pontedeume, aquí a caravana chegaba arriba de Cardeita. E aquí, en principio, non había ninguna previsión de tráfico nin de nada, que era un pouco tamén o motivo de por que presentamos esta solicitude, que nos informen un pouco de todos estes efectos. Nada máis. Comenzando polo final, efectivamente, o informe da Policía Local, que ademais vostede, tanto indicou a conveniencia de telo, pois sí, estaba solicitado dende xaneiro, e efectivamente tamén indícase que teñen que ter o prazo de elaboración que eles consideren para visualizar e constatar todas as situacións posibles. Eu entendo, porque así o comunicaron, que xa en vista de experiencias pasadas ou do que xa viviron noutras épocas das obras da ponte, xa eran capaces de realizar este informe sen ter que ter unha situación de obra no momento de facer o informe, senón que xa miraban o que xa tiñan anotado dos días no que na obra tiña lugar, en base a eso facían un informe, e eles mesmos indicaron que non necesitaban esperar máis días para a realización do informe. O informe foi solicitado en xaneiro, é certo que rematouse, se non lembro mal, en marzo, estaba xa o pleno convocado e non podía introducirse o informe na documentación da convocatoria do pleno. A información que trasladaron dende a subdelegación do Goberno coa demarcación de estradas, que foi, de feito, o que falamos aquí en xaneiro, foi que ao longo do mes de febreiro ían ter unha reunión con concellos e incluso con participación veciñal para quen quixera estar ou participar, onde xa ían informar das datas de comenzo, fases, que implicaba cada fase, canto duraba cada fase, e incluso explicar en que consistía a obra de cada fase. Estas reunións serían previas ao inicio de calquera tipo de actuación nova ou fase nova da obra. Nós, para
para preparar esta comparecencia, contactamos novamente con eles, indicaron que non podían achegar unha data estimada de cando tería lugar esa reunión, e sí que achegaron a información de que, evidentemente, pues, todavía estaban avaliando as catas que fixeron no mes de xaneiro, non sabían exactamente cando iban a poder telas. Transmitiron que iba a ser pronto, transmitiron que cando a obra comece, pois queren, nese sentido, pois, facer un pouco o mesmo que se fixo na obra de Ferrol, que foi pois, ter unha atención ao cidadán o máis próxima posible con a maior información para disipar calquera tipo de dúbidas. Iso foi o que temos a día de hoxe, co cal nós estamos á espera de que nos convoquen ou nos acheguen algún tipo de nova dese tipo. Xa lle digo, na preparación deste punto contactamos con eles, pero non superon dicirnos unha data exacta. Entendemos que é unha obra complexa e calquera tipo ou actuación neste ámbito pois, require de diversos trámites e de diversas conversas que teñen que ter entre eles. É o que lle podo achegar. Algunha intervención máis neste punto? Nada. Pasamos ao seguinte. Pasamos ao sexto e derradeiro punto, que sería rogos e preguntas. Comeza o Grupo Socialista, señor Lara. Muchas gracias. Bueno, del punto, bueno, de la moción de la tercera moción, hablando del Pinar y las últimas actuaciones que se realizaron en el Pinar, donde indicó el señor alcalde que, bueno, que la comunicación con costas fue verbal. Considera el alcalde y el concello en sí que una comunicación a un ente para comunicar unas actuaciones en un sitio tan delicado como Costas corresponde a una comunicación verbal como algo normal y lógico? Normal, en procedementos normais, non nunha situación de urxencia ou axilidade. Eles tampouco están a manifestar o contrario. Quero dicir, non están a dicir isto está mal ou eles están mostrando a súa conformidade. El mantenimiento del Pinar es municipal, por lo cual y una poda o una tala de un ejemplar no es necesario ningún tipo de autorización expresa de Costas, pero sí una comunicación, y lo lógico es hacer una comunicación vía registro que le puede llevar al alcalde a hacerla lo mismo que la llamada telefónica. 5 minutos. Redactar, un textito pequeñito haciendo la comunicación de que se van a hacer tales podas o ciertos trabajos de mantenimiento, hacer la comunicación y ya está. Y el concello queda, bueno, pues queda bien, queda protegido de cualquier actuación que pueda tener costas a priori, porque una llamada telefónica, bueno, pues sirve para lo que sirve. Es para nada. En administración no sirve para nada, pero bueno, si usted está contento con sus actuaciones así, pues me alegro, pero no es la manera correcta de proceder. También le pregunté sobre si había un expediente de contratación y qué empresa ha sido contratada y cuál fue el procedimiento de contratación. Non, a contratación aí foi verbal. A empresa contratada, non lembro agora mesmo cal foi o nome, pero yo traio se quere para o pleno ordinario. Bueno, menos mal que son pocos días y no se olvida. Pues le voy a hacer la misma pregunta. Es decir, en un trabajo tan delicado como puede ser una poda en el Pinar de la Madalena, que donde tenemos una concesión de costas, donde tenemos la obligación de mantenimiento, ¿considera que es oportuno hacer una contratación de una empresa de manera verbal? Y quiero pensar, me imagino, que será una empresa especializada en trabajos en alturas, especializada en ese tipo de trabajos de tala de árboles, bueno, con ciertas certificaciones, como así lo hacíamos nosotros. Sí, ou sexa, sí, é unha empresa, lóxicamente, pois que conta con todas as habilitacións que ten que ter. Senón xa non estaría actuando. Como todo fue verbal, no hay ningún tipo de requerimiento administrativo que se le pueda pedir a la
el único requerimiento que entiendo que le hizo el Concello fue verbal. Es decir, entonces no hay prueba absolutamente de nada si cumple, si no cumple, si deja de cumplir. Es todo verbal, non existe ningún tipo de documento ni información al respecto desa empresa. Ben, ali veu xente que traballa disto, evidentemente. Non aparece un administrativo por ali vestido con unha roupa non axitada para o traballo. En calquera caso, o que manifestou foi precisamente pois, que había un risco inminente e, polo tanto, a actuación tiña que ser xa. A raíz da cal será mellor ou peor, será discutible, evidentemente, a decisión tomada, non o dubido, pero o que buscouse foi a rapidez. No, está claro que fue riesgo inminente porque se actuó antes del requerimiento de los propietarios. Desde luego que inminente fue. ¿Hay algún tipo de informe técnico municipal evaluando estas actuaciones o de seguimiento de las actuaciones? ¿O de evaluando qué tipo de árboles se cortaron posteriormente con informe técnico, con fotografías y demás? No, non, usouse o informe que vostedes xa tiñan, pero non houbo despois outro informe. Vostede está indicando tipo unha folla que recolla cales foron. Sí, un informe técnico municipal donde acredite que realmente pues, es necesario realizar esas obras según el informe técnico que hay de evaluación de cada pino, justificando esa necesidad y después del seguimiento y que correctamente se realizaron esos trabajos y un informe justificando, ya no solamente justificando los trabajos, sino finalizando y lo que decíamos antes, ¿no? Es decir, que el alcalde dice que se cortaron 3 y hay otro informe de policía que dice que son 7, pero no hay ningún informe técnico de un técnico municipal que fuera verificando las actuaciones que se realizaron y cómo se realizaron. Non hai nada tal de Fue también todo verbal. Muy bien. Pues pero bueno, para el pleno del miércoles, pues esperemos que tengamos el nombre de la empresa para por lo menos saber qué tipo de empresa es. Y mi última pregunta sobre esto es si usted considera que aunque haya apuro, habiendo apuro se pueden hacer muchos trámites de manera urgente. ¿Considera que la actuación del Concello es una actuación normal para un caso como este? Porque a mí por muchísimo menos. Sí, y nosotros en su día, al final, pues teníamos todas las autorizaciones, teníamos informes, teníamos peritos, etcétera, etcétera. Me llamaron, sobre todo su grupo, me llamó de todo. Terrorista medioambiental fue lo más suave que me llamó. Me mandaron hasta el Seprona. Y todo estaba correctamente y no pasó nada. Y las situaciones se llevaron porque estaba todo en regla. Pero en su caso, le llega a ir al Seprona como me llegó a mí y no tienen nada. Absolutamente nada. Y eso, para una administración como la suya, usted que se vende como un gestor maravilloso, excelente, hijo, yo, señor alcalde, lo siento mucho, pero esto, es decir, entre otras muchas cosas, ¿no? Pero esto es chapucero nivel supremo. Es decir, es que yo más chapuza que esta, de verdad que es... bueno, por mi parte es que no voy a decir nada más. Non hai pregunta. Señora Rodríguez. Bo día a todas e a todos. Bueno, tiña varias preguntas que se foron contestando ao largo das intervencións e vou a reservar unha serie delas para o próximo pleno, que mellor non vamos ter moito que falar logo. Pero sí que tiña unha en relación á vivenda, mellor dito, a infravivenda. No pleno ordinario de xaneiro lle preguntamos pola orde do DOGA do 17 de xaneiro, polo que a Xunta de Galicia dirixe unha subvención de apoio a concellos de menos de 10.000 habitantes, como é o caso de Cabanas, para axudar a unidades de convivencia que residan nunha infravivenda e non dispoñan de medios económicos para acometer obras que lle permitan ter as mínimas condicións de habitabilidade. Preguntamos si desde a Concellería de Urbanismo se estaba a facer algunha política para promocionar que os veciños e veciñas que así o considerasen poidesen acollerse á mesma
tal como publicidade na mesma subvención, ou implicar o Departamento de Urbanismo para apoiar aos veciños e as veciñas, mesmamente con información. Tal como vimos nese momento, a súa resposta foi improvisada, parece que non estaban ao tanto, e dixeron que se habían de poñer en contacto cos servicios sociais. Segundo a orde, estas serán subvencionables as actuacións que teñan por obxecto a reforma ou rehabilitación de elementos exteriores, a mellora de condicións de estruturas e seguridade, a mellora de habitabilidade, tamén se incluyen pois a execución de obras que eviten nos edificios, nas vivendas, a entrada de garradón e adopcións de medidas para que garanticen a súa eliminación no interior das vivendas. Esta subvención é subvencionable o 95% da obra, pero con un límite para nós insuficiente de 15.000 euros. Con esta subvención poderíanse amañar cubertas, cuartos de baño, fachadas, moitas cousas. Aínda así se podía amañar algo. Nos pode dicir cantas subvencións, dado que isto ten un límite de prazo para poder solicitar, cantas subvencións se informaron ou se solicitaron con axuda de algún departamento do Concello? 1, 0. Eu teña constancia, había unha, se non lembro mal, eu tería que mirar, pero había unha polo menos, dun caso moi particular que estivo xa reunido cos servizos de urbanismo, tamén cos servizos sociais, é unha subvención que require dun informe de urbanismo en tanto a infravivenda, que require dun informe de servicios sociais en tanto a situación socioeconómica pois da persoa ou persoas que o soliciten. Hai que reunir eses dous informes e logo pois facer a solicitude propiamente. Ademais, a subvención recolle moi precisamente o que se pode facer na vivenda, vostede xa o estivo dicindo, pero incluso recolle con un pouco máis pormenorizado, pois que tipo de cousas podería ser. Por poñer un exemplo, non é como quen di pintar unha habitación, non, senón que teñen que ser cousas básicas dunha infraestructura básica para vivir nunha vivenda e ten que levar o visto bo de ambos servicios municipais. E que tipo de publicidade se lle dou a esta subvención por parte do Concello? Na publicidade non se lle dou unha subvención pois da Xunta de Galicia. Nos encantados podemos darlle publicidade, pero entón tamén lle daríamos publicidade a todas as subvencións que dá a Xunta de Galicia para eficiencia enerxética, para cambio de vehículo, para promocionar emprego entre autónomos. Cal é o criterio para unha sí, unha non? Todas. Vale, tomo nota, non teño problema. É mellor mandar fotos por WhatsApp do veciño, entonces, de outras actuacións que se poden publicitar. Sin embargo, a verdad que esta é unha subvención, a noso parecer, moi necesaria e moi aproveitable para moitas familias que, desgraciadamente, mellor, non poden, con fondos propios, realizar melloras nas súas vivendas. Entonces, sí, nos parece que podería ter máis publicidade eso, que ao mellor, outras cuantas fotos nas que, como ben decía, non me vou a explayar. Outras cuantas fotos, punto. Moitas gracias, señora Rodríguez. Señor Feal, señor Varela. Moitas grazas. Teñen que ter cuidado co que din, porque temos fotos do día que se desenvolveron as cortas do Piñeiral nas que non só non se cumprían os mínimos de seguridade, sino que, ademais, había particulares dando indicacións aos operarios e había vehículos particulares circulando por dentro do Piñeiral. Teñan cuidado co que din e teñan cuidado coas empresas coas que traballan, porque, unha actuación como esa, na que cae un árbore de unhas dimensións importantes, pois os mínimos xa serían ter pechada unha zona amplia do Piñeiral e non ter permitido o acceso de vehículos particulares, que xa non deberían de estar, pero bueno. Ben, temos dúas preguntas, deixamos tamén para o pleno ordinario de pasado mañá.
As preguntas, lembrolle que temos unhas cuantas que fixemos na anterior intervención, que espero que traiga a resposta, como se dixo. Imos preguntar un par de cousiñas. Nunha das obras que se estaban facendo con cargo a Opel, na zona de Pedreiras, en Laraxe, estiveron canalizando un pequeno curso de auga baixo un camiño de terra que se cruza coa estrada e que dá acceso a 3 fincas, pero só se soterrou un anaco pois, dese camiño ata pasada a primeira das fincas. O resto queda, bueno, recorrendo a auga o camiño polo centro e queda un tubo duns 40-50 centímetros de diámetro, máis ou menos, chantado no medio dese camiño, que é fácil que calquera que ande por ali pois, poida tropezar ou se entra incluso un vehículo pois, que poida romper ese tubo. Non sei se teñen constancia disto e se teñen previsto solucionalo. Sí, sí, eso foi o que se falou nun principio, porque, bueno, hasta aí, precisamente, chegan as entradas das fincas que están traballando, e foi un compromiso cos propietarios, pois, sacarles a auga directamente. A continuación, eu entendo que teremos que seguir soterrando hasta baixo de todo, naturalmente. Vale, sí, porque tal como queda agora está bastante perigoso. Ben, e a outra pregunta é, bueno, sobre as actuacións en Chamoso que presumiron bueno, de que Costas meteu ali un saco de cemento para amañar as escaleiras, que era unha actuación obviamente moi necesaria, pero non sei se falaron, aproveitando que viñeron de Costas, pois, do que van facer para os desprendementos de todo o camiño, si van a solucionar ese problema que hai, bueno, pois ese camiño que está desaparecido nun dos treitos, que a día de hoxe siguen sin estar sinalizado o perigo. Non sei se teñen previsto manter ese roteiro ou se van pechar a circulación, porque tal e como está, pois é bastante perigoso. Evidentemente, pois, falouse desa situación, pero non materializaron ningunha actuación próxima. Ademais, pois, é o de sempre. Ali, certas actuacións tamén as fixo xa o Concello de Cabanas no seu momento, pois o mantemento e desbroce do camiño, algún pasamanos, etcétera, etcétera. Entón, bueno, sí que houve un entendemento de colaboración entre ambas administracións para intentar manter a seguridade, pero non hai, non sei, a súa pregunta, non hai unha data de tal semana vai facerse tal cousa, non, eso non houbo. O que si houbo é unha visualización para intentar pois, ver o que se pode facer e da mellor forma posible, toda vez que evidentemente pois, é unha zona de dominio da demarcación de costas. En algún caso o camiño non nese punto, non na zona de Chamoso, pero a veces un pouco máis afestado, chega a tocar algunha propiedade privada. Ben, estaría ben que se mandase, perdón, por rexistro, porque como xa se comentou aquí antes, non? O que se diga de palabra, pois non conta. É mellor que quede por rexistro que o Concello solicita unha actuación de costas nesa zona. E xa, bueno, remato cun rogo, e é que, bueno, aquí os dous concelleiros que formamos parte do BNG non temos dous micrófonos para falar. Entón, pues pedimos que se solucione este problema, que ni siquiera supón unha compra, porque tendo en conta que a mitad dos concelleiros do Partido Popular non interveñen en ningún pleno, pues incluso movendo un de ali para este lado, pues xa solucionaríamos. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Varela. Señor Pérez Sardiña. Ben, recentemente, bueno, temos así varias cuestións que están relacionadas co... En primeiro lugar, bueno, vimos un anuncio de xestión de biomasa publicado no Diario Oficial de Galicia, que neste caso pois, é do 19 de marzo. Non? Bueno, aí polo que podemos ver, pois hai expedientes que datan do ano 22, o máis antigo, e o último é o 72-2025, tamén de, bueno, pois que é o máis recente. Non? Entón son bastante expedientes aquí que estaban aí acumulados dende fai bastante tempo, non? Entón queríamos preguntar, porque como vemos que hai algún expediente que xa, pois, en principio teria que estar resolto o ano pasado, porque evidentemente, bueno, hai outros que tamén terían que estar con anterioridade, non?
Queríamos preguntar que criterio utiliza para establecer, pois, nalgún caso pon herdeiros de e noutros non. Entón, gustaríanos coñecer cal é o criterio para poñer herdeiros de ou que non poñan herdeiros de. Eu entendo que é a información que amosa o catastro. Claro, se a información que amosa o catastro, é que cada vez entendemos menos. Se resulta que o propietario do catastro é xa unha persoa defunta, saben que as notificacións a persoas defuntas son nulas, iso está establecido polo Tribunal Supremo, verdade? A ver, unha cousa é que intenten, bueno, pues, notificaron a familiares afastados, é dicir, que non son próximos, que son primos quintos, sextos ou que sexa, é dicir, nun caso, en ese caso, ademais, que lle afecta pois, a unha parcela na igrexa de Irís, non na igrexa de Cabanas, e outra, bueno, ao lado do Peteiro. Bueno, esa persoa que está aí, evidentemente, está falecida dentro do ano 1995. Entón, unha persoa falecida, non sei se vale a notificación, eu creo que non, ni sequera publicada. É dicir, teria que poñer, bueno, Nicolás Badía ou Gutiérrez, o que sexa, e herdeiros ou algo así, é dicir, porque non vai haber nada relacionado con esta persoa. De feito, hai bastantes dificultades para topar o propietario. Moito, nin os propios posibles herdeiros ou potenciais herdeiros saben a queñes quedaron estas dúas parcelas. Imagínase. Se xa simplemente facemos unha publicación dun señor que está morto, a notificación non ten efectos. Eu digollelo a efectos despois de non meter a pata, porque saben que este tipo de notificacións, iso sí que está comprobado por Tribunal Supremo que non teñen efecto. Entón, é a nosa preocupación. Se poden facer unha emenda a esta publicación, rogámosllelo para que quede con seguridade plena. O único que podemos facer, non? Para axilizar un pouco os trámites, porque senón non podemos con calquera sorpresa. Eu entendo que aos 15 días que se pode actuar, pero neste caso, a ver, é público notorio que este señor está morto. É público notorio, ademais. Outra cousa que os herdeiros non se ocuparon de actualizalo no catastro, que todas esas cousas, pois xa son problemas deles, vale? Porque nós sí que temos un contacto aí, efectivamente, sí que coñece. É que xa non é que morrera este señor, é que morreron parte dos fillos deste señor xa morreron. Un deles, que era o único que podía ao mellor chegar a actuar neste tipo de cousas, se morreu fai 2 anos. Un fillo. Entón, é moi complicado que así pois, poida levarse a cabo con todas as garantías, vai, digo eu, Sí, tomamos nota do que vostede di. Xa lle indico que é unha cuestión pois bastante técnica que terá que ser revisada en calma e ver exactamente pois se é así, se non ou se trata dun erro ou que sexa. Co cal, pois, bueno, agradecemos a aportación e mirarémola, evidentemente, para intentar axilizarlo o máximo posible. Ben. Non, a ver, eu entendo que no catastro aparece esa persoa, non digo que non, pero eu simplemente facendo un seguimento moi básico, sí que hai ese coñecemento de que esa é a situación e preguntando, vaya. Ben, entón poño de manifesto aquí para que quede constancia. Despois, bueno, solicitei a consulta das obras das obras do plan de obras e servizos de Deputación de 2024. Por qué? Porque sí que recibín o acceso do post 2023, que solicitei 6 días despois, pero no post 2024 non poden hacer o expediente, que foi un expediente máis tratado aquí neste pleno. Pois tivo que tratarse dun erro porque xa lle digo que o outro, xa vostede mesmo pois, nos está indicando que xa tivo acceso, co cal non hai razón para non darlle o expediente do post 2024. Xa nun intre lle deixo o acceso dado. Está solicitado, comprobo que está solicitado por rexistro, Sí, que sí que o solicitei por rexistro. En calquera caso, pois sí que reiteramos ese acceso aquí públicamente.
Despois, a continuación, tamén en relación a estas obras, vos preguntaremos e preguntar. Evidentemente, bueno, en Pedreiras hai problemas, efectivamente, relacionados coa auga e con os accesos. Bueno, houve bastantes problemas tamén como na Lousada ou no Cadaval, porque son, pois, prácticamente nos tres casos, bueno, tamén no caso da Pena, son viais que só son viais únicos, é dicir, de entrada e saída, e non hai outras alternativas, non? Entón, nese tipo de obras hai que ter máis cuidado coa hora da accesibilidade ás vivendas, que se ve minguada. A ver, todo o mundo entende que por un motivos de obras, pois, nun día, 2, 3, o que sexa, pois que pode haber un corte e que iso entendio calquera, non? Non é o problema. O problema é cando, bueno, pois collen e só traballan 2 días na obra, despois deixan todo abandonado. Eu onte tamén fui por Pedreiras e vin que ali unhas chapas postas en riba do paso desta canalización de auga que van realizar, pero vamos, que o acceso é bastante impracticable e moi perigoso a hora de persoas que teñen que estar movéndose todos os días e que teñen necesidades de mobilidade importante cos seus vehículos. E hai un problema, evidentemente, porque, a ver, ali neste momento é moi complicado e son moitos días seguidos despois de moita auga que caeu e o camiño é perigoso. E comproveino en primeira persoa, vaya. En ese sentido, pediríamosles que nese sentido señan máis cuidadosos a hora de rematar as obras ou parcialmente ou por tramos ou como seña, porque actualmente todo o camiño, absolutamente todo, o que hai que percorrer nunhas condicións un pouco deplorables, non? A apertura xa foi toda, por exemplo, en Pedreiras, foi todo no mesmo día, despois botaron varios días con todo o camiño aberto, fóronse, volveron, bueno, eu creo que aí a xestión desas obras é infinitamente mellorable. O mesmo acontece co tema da Lousada, a Pena, Cadaval. Bueno, a Pena e Cadaval xa vimos que están prácticamente rematadas as obras. Falta algunha cuestión, algún fleco na obra da Pena e na obra do Cadaval? Cadaval se refiere aquí, xa. A na torre. Está totalmente rematada? Sí. E os espellos van nos poñer? Os espellos, que había espellos antes, logo. Eso fai falta un espello. Había un espello para o tema da Nacional, claro, para a saída nacional, sí. Pois non tiña Non saben, non? Bueno, vale. Pois Pero se hai revisen por se falta algo ou falen cos veciños, porque en principio non pensaron, bueno, hai algún entullo por ali que quedou, houbo cousas que quedaron por ali, non saben se van recoller ou non. Se as dan por finalizadas, eu que lle suxiro que revisen un pouco que como quedou aquilo, non? Na Pena tamén a dan por a obra da Pena tamén a dan por rematada? Non, falta pintar todavía. Falta pintar, non? Ainda hai que colocar algún sumidoiro que falta, bueno, etcétera, hai varias historias todavía. Vale. Despois na Lousada, despois de todas as, bueno, que foron as visitas técnicas, ao final puideron realizar a visita técnica, resolveronse as incidencias que formularon os veciños, dan a obra por rematada. Falta aglomerar, Falta aglomerar aínda, non? Por onde se ten pensado dar solución precisamente ao tema das augas soterradas que hai por abaixo, pero si, naturalmente o técnico municipal foi o director de obra quen estuvo aí. Vale. Bueno, suxeirolles que fagan canto antes, porque xa a obra da Lousada xa leva bastante tempo parada, bueno, entendemos a dificultade, entendemos tamén os problemas que se xeraron ali, pero tamén lles recomendamos que fagan ou que atendan as observacións que se lles din e que non se provoquen situacións que non era necesario. É dicir, o problema das augas, cando os avisei, se actuaran nese momento, xa estaba solucionado a día de hoxe todo. Entendo eu, O que pasa é que non fixeron moito caso, tiraron para adiante. E bueno, así está, non? No caso de Pedreiras, tamén, cal é a previsión para rematar as obras, de aglomerar? A intención era rematar esta semana, pero non sei se iso dará moito tempo, a ver, depende un pouco de... A partir de mércores ben bon, así que... Ahora, sí, incluso mañán xa, pero... Incluso mañá, pero bueno, mércores xa seguro. Vale. A intención era... Ben, pois rogolles que no que falte, pois que revisen, no que, bueno, pois en calquera caso que non se adíe demasiado a solución, non? Despois tamén me comentan que, bueno, o que ali na zona do colexio hai bastantes problemas co vial, co saneamento.
Despois tamén está o Camiño Levantado, ali ao lado do que é o paso de peóns. A beira rúa ten as baldosas un pouco deterioradas. Suxírolles que realicen algún tipo de actuación de adecentamento, aparte de quitar agora sí a terra que estaba un pouco en riba da beira rúa, que faltaba, xa está quitada perfectamente, pero falta o demais. Entón, a ver se son capaces de adecentalo. E tamén lle queríamos preguntar por como foi o proceso de apertura da válvula da auga de Laraxe, porque se utilizou auga non potable, que nos explicara un pouco todo iso. A pregunta é por que non se usou auga potable. Aparte tamén, bueno, porque me xustifique porque utilizou auga non potable e todo iso. Evidentemente usouse auga non potable porque a proba consistía na estanqueidade do depósito. Vostede lembrará en intervencións anteriores que tivo neste pleno pois que puxo en dúbida a estanqueidade dese depósito despois de tanto tempo a capa do neopreno non estar en contacto coa auga. Afortunadamente o tanque ten a proba de estanqueidade pasada, non ten fugas e, polo tanto, pois non temos que facer ni mirar nin ter coñecemento de que temos un depósito que non sirve porque ten fugas. Polo tanto, é unha boa nova. Para facer a proba, evidentemente, tanto do depósito como da propia tubería, ver onde perde a auga, porque parece máis que probable que por algún punto debe de haber algunha perda de auga, pois teña moito máis sentido pois usar auga xa non tratada que gastar os cartos en potabilizar a auga con todo o que tiña todo o custo que leva eso, aínda que sexa por parte da empresa concesionaria que a quen a realiza, para logo tirar a auga pola cuneta abaixo, evidentemente. Para facer a proba, para saber se a tubería pois perde ou non perde, pois vale un auga que non necesita estar apta para o consumo humano, que evidentemente pois é sempre máis costosa de ter. Simplemente pois foi esa decisión para optimizar o recurso e non malgastar a auga potable, precisamente. Sí, a ver, bueno, eu dubidaba da estanqueidade, a ver, tamén iso dubidía calquera, evidentemente se teñen que facer probas, e quen tiña maiores dúbidas era a propia empresa de que estivera ben, non? Eu simplemente me remito ás valoracións da empresa e por que se propuxo esa actuación, non? Simplemente, senón xa directamente botarían auga potable e tirarían para adiante, pero bueno, a ver, a musealización segue en pé, é dicir, a día de hoxe está funcionando o sistema, está dotando de auga a Laraxe. A día de hoxe as tubaxes teñen auga e están probando a ver onde hai perdas e onde non. Eu estou convencido que evidentemente en algún punto vai haber perdas. Haberá que ver de que tipo, de que forma e demais. Pero bueno, o primeiro é avaliar se as ten ou non as ten. Co cal, a día de hoxe, agora mesmo, a tubaxe ten auga e ten presión para probar simplemente se ten perdas ou non. Sí, pero vaya, non está de momento habilitada para o seu funcionamento. Non, é unha cuestión de únicamente, Claro. además incluso o aviso así fíxose o aviso, se trata de comprobar se ten perdas ou non, incluso faise tamén o aviso para tentar que se alguén ve un manantial, imos decilo entrecomillado, onde non ten que habelo nun lugar próximo, pois que avise de que aí está habendo unha perda de auga. Trátase deso, de avisar para que a xente sepa que pode haber algunha molladura de auga nalgún punto. Sí, ben, pero en principio... despois de onde van traer a auga para aí? Imos paso a paso. Ese non hai auga aínda, non? Por iso non utilizan auga potable. Se lle sobrara, pero non hai. Vale. Agora mesmo podería encherse o depósito con agua potable, consultados os... Bueno, neste caso a empresa, ademais... Porque non fixeron, xa tiñan aí guardada. Evidentemente, polo que lle estou dicindo. Pero, O custo da auga potable é máis elevado que a auga non potable. Para facer unha proba... Bueno, pero, a ver, de facer as cousas se estivera tan seguros, xa o facían con auga potable, xa enchían o depósito, agora xa habría depósito de auga potable aí. O que pasa é que esa auga potable saben que dura 2 días, é dicir, un depósito tamén que as súas dimensións non permite moitas estiradas, non? É dicir, require moito consumo para mantelo en funcionamento. E o consumo é enerxía eléctrica e suministro suficiente de auga potable. A potabilizadora daqui de Cabanas creo que non é capaz de dotar ese depósito nin a zona completa, porque xa chega moito no verán,
Ainda que este ano choveu bastante, agardemos que sí que a auga haxa, pero aí moi cerca do verán, é dicir, a pouca auga que podemos recoller vai se esgotar. Vai estar funcionando este verán o depósito de Pedro Couto. Non sei, esa é unha labor que Aí non o sabe. Ainda dependemos de máis trámites e incluso de falalo aquí tamén no pleno en vindeiras datas. Non é unha cuestión que se poida resolver dun día para outro. Pero eu estou facendo unha pregunta moi concreta de onde vai sacar a auga. Vai chover? Van a recoller, van facer ali unhas ampliacións para que chova e a auga de choiva tamén a utilicen o depósito, non sei, pregúntolle. Mira que no verán non chove, eh? Bueno, xa veremos. Xa veremos se chove. Vostedes xa chegou algunha suxerencia Bueno. a ese respecto? Sí, eu cheguei unha suxerencia que era que tiña que vir de Ferrol, que era a única garantía que había. É dicir, de feito está no polígono. E aí, a ver, por un sistema de vasos comunicantes pode chegar a levar auga para ali sin problema, pero claro, eu agardo que porque o de Pontedeume de momento a sección da tubería que vende Pontedeume non é suficiente. Eu que fixen coa súa suxerencia, miralo. Ben. Preguntei, pois, incluso... Preguntou e dixo que non íbamos a utilizar iso, pero por iso lle pregunto, por iso sigo preguntando, porque a mí non me aclarou aínda cal é a situación. Eu preguntei en base á súa suxerencia. A min a Vale, xente vale. indicoume non era unha opción viable, e incluso pois hai outros concellos da comarca que están mirando outras alternativas porque non queren collelo das forcadas. Incluso xa digo, outros concellos, pois, o dixeron claramente, co cal ímonos meter nós onde saen outros. Sí, pero ímonos meternos nunha sección da tubería que aí pasa pola Ponte de Pedra, que ainda non a cambiaron, que non vale para suministrar esa cantidade de auga. Ímonos meter nós tamén niso. A ver, estamos nunha rúa cega. É dicir, por iso lle pregunto, de onde sae a auga? Ou non entende a pregunta? Eu xa iso xa o sei todo. Pero porque lle fun preguntando, porque me fun informando. Eu do que non sei, pois non lle podo decir, a ver, eu non teño a bola de cristal como a vostede, cun escrito que chega 10 días despois de facer algo, eu non me lle podo decir, lóxicamente, bueno, pois mire, leva iso abandonado moito tempo, efectivamente hai que facer probas, iso podo recoñecelo, pero sigue estando musealizado, é dicir, non é operativo, que é o que lle quero decir. A min iso ainda non mo rebateu. Estáme dando largas en canto ás preguntas concretas que lle estou facendo. Entón entendo que non hai o suministro suficiente de auga como para asumir a suministración xa non de Laraxe, senón tamén do polígono, que é o que se compromete o Concello de Cabanas con ese proxecto. Entón, non entendo aínda, a día de hoxe, o obxecto da obra. É dicir, sí, para musealizar está ben, pero a auga de arriba non ven só, A auga hai que tela. E os outros proxectos que vostede me está dicindo, que van outros concellos para aí, esos proxectos son de anos e habría que estar pelexando, evidentemente, e niso sí que lle recomendamos que habría que estar postos encamiñados a reivindicar a obra que é unha obra importante de Augas de Galicia que trae a auga do encoro da Ribeira, precisamente agora que xa desapareceu a central térmica das Pontes, súa actividade, que era o principal afluente ao que ia nesas augas. Que pasa? Que eu entendo tamén que as Pontes quere reservar parte desas augas para proxectos industriais. Está no seu dereito, non digo que non. Pero algo tamén lle sobrará, digo eu. Entón, nese sentido, esas xestións son a medio prazo, pero actualmente, de onde sacamos a auga para manter todo o sistema? Se non nos chega nin para aquí. É a miña pregunta. Bueno, pois nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Por responderlle a última, lle indico que sí, evidentemente a traída de auga dende arriba é unha opción máis que viable e, de feito, pois hai concellos da comarca que, xunto con nós, que queremos encargar un estudo para ver máis a viabilidade técnicamente. O Concello de Ares, o Concello de Fene e nos concretamente, que creo que non. Creo que non agora mesmo. Mugardo sí. Haberá que ir paso a paso, evidentemente. Moitas grazas a todos, levantamos a sesión.